Boa tarde a todas e a todos. Vamos a dar comenzo á sesión plenaria ordinaria do mes de xaneiro deste ano. Primeiro punto da orde do día, aprobación se procede da ata da sesión anterior. Intervencións? Entón, consideramos que está aprobada por unanimidade. Punto número 2. Aprobación inicial se procede do Regulamento de Funcionamento e Actuación dos Tribunais de Selección e Uso de Medios Electrónicos nos procesos selectivos para o acceso ao emprego público no ámbito do Concello de Vilalba, que corresponde ao expediente 5612 de 2022. Señor Vidal. Boa tarde a todas e a todos. Gracias, alcaldesa. Un regulamento que se nos antoxa, de entrada, oportuno e necesario. Oportuno porque o Concello de Vilalba, como é coñecido, e outros concellos realizarán en breves datas, según o tempo que sexa oportuno, procesos de consolidación de postos de traballo neste concello. Creo que recordar que quedan 23 postos de traballo. Por lo tanto, dotar deste regulamento para que, de alguma maneira, teña regrado este procedimento de funcionamento e actuación dos tribunais de procesos de selección é oportuno e é necesario porque non só temos que dicir que se fai ben, senón que ten que semellar e ten que facerse ben desde todos os aspectos legais posibles. Así pois, presentamos este regulamento que incide en varias circunstancias. A primeira, sobre a composición dos tribunais, onde se especifica claramente que non terán os membros destes tribunais ningún mandato imperativo por parte de ningún estamento nin ninguna función externa á propia do tribunal. Serán tanto compostos por funcionarios de carreira como por persoal laboral fixo e por asuntos especificamente técnicos e terán como mínimo unha participación de máis do 50% de membros que non correspondan ao Concello de Vilalba, que non correspondan a esta administración local. Garantízase así a unha imparcialidade e sobre todo, coñecemento de todas aquelas materias que se vayan a desenvolver nos procesos de selección. Garantízase o sixilo de todos os membros dos tribunales e tamén a composición e como será o proceso de realización dos correspondentes probas de selección dos exames en cada caso. Con isto que se garante? Se garante os procesos selectivos, a igualdade, o mérito e a capacidade de todos eles. Garantízase a corrección dos exámenes, dos exercicios, garantízase, como non, o anonimato en todas aquelas probas que teñan a súa circunstancia de examen escrito e garantízase tamén a corrección deses exercicios dunha maneira imparcial e dunha maneira, como dicía antes, sometidas a non imperativo de ningunha outra causa externa ao propio tribunal. Entrarán en funcionamento aos 15 días da súa publicación, se este pleno considera que é necesario a súa aprobación. En condicións de normalidade, estaría xa efectivo e operativo para no momento en que se realicen, como digo, calquera proba de selección de personal, tanto de funcionarios como de personal laboral. Moitas gracias e moi boa tarde a todos. Traen vostedes a esta sesión plenaria para a súa aprobación, tal e como explicou o señor Vidal, o Regulamento de Funcionamento e Actuación dos Tribunais de Selección e Uso de Medios Selectivos para o acceso ao programa público no ámbito do noso Concello. E vou plantexarlle unha serie de cuestións, señor Vidal, que espero que me poida contestar, e se ten a ver. No artigo 1 explica o ámbito de aplicación de dito regulamento. Gustaría que nos explicase a este grupo por que só se aplica ditos procesos selectivos para o ingreso nos corpos, escalas, subescalas e categorías de funcionarios de carreira e no grupo profesional do persoal laboral fixo, sen embargo,
quedan fora ou quedan excluídos os laborais temporais ou os funcionarios interinos, simplemente para que, se o ten a ben, nos poida respostar a esta cuestión. Ao igual que creemos nesa transparencia que vostede nomeaba ao inicio da súa intervención, creemos que os opositores teñen dereito a coñecer o desglose da súa puntuación, que normalmente vai publicada nas actas, así como coñecer, por suposto, os criterios de corrección. Sin embargo, neste regulamento que vostede explicou con anterioridade, indícase no artigo 15.3 que non é posible facilitar as copias das actas durante a celebración do proceso e que os criterios fixaránse antes da corrección do exercicio. Algo contrario ao que indica o Tribunal Supremo, sinalando que os criterios deben ser publicados antes da realización das probas para que os opositores o coñezan previamente. Creemos que, por transparencia, como vostede moi ben decía, deberían modificalo tal como se fan noutros procesos selectivos. Outra das cuestións que se nos plantexou e que vostede decía que unha vez se aprobase en sesión plenaria, se estaría aprobado, facemos unha cuestión, porque eu non lle entendín o suficiente. Si me pode contestar si realmente non vai haber prazo de alegacións, porque vostede tampouco comentou. Dende logo, dende o Partido Popular de Vilalba, parecenos estrano que se presente este regulamento, un regulamento só para funcionarios de carreira, e laborais fixos, quedando, xa lle dixen, excluídos os interinos e os laborais temporais. Esperando a resposta a ditas cuestións antes de pronunciar o noso voto como grupo municipal. Máis nada. Ben, moi boa tarde a todas e a todos. Dende Vilalba Berta entendemos que temos que dar o noso voto afirmativo e favorable a este punto na orde do día, en tanto que, tal e como se puxo de manifesto na Comisión de Asuntos do Pleno previa, esta conta coa validación do secretario. Polo tanto, o noso voto favorable e a colación tamén do que plantexaba o Partido Popular, pois mantémonos á espera de saber a resposta do Goberno en relación con todas esas cuestións. En relación á primeira cuestión que plantexa a voceira do Grupo Popular, entender que se os tribunais que se constituían son para o top, o máximo das eleccións, pois evidentemente cubre tamén os interinos e cubre tamén os laborais. O sea, iso é entendible e eu polo menos así o entendo. En relación a período de alegacións, evidentemente, unha vez que se publique no Boletín Oficial da Provincia, habrá 15 días de alegacións e, se non as houbera, evidentemente, pois quedaría xa efectivo. E, se habelas, pois tería que volver a este pleno para ser debatidas e para ser aprobadas, en todo caso, informadas. E, en relación á publicación das bases, non entendo moi ben a circunstancia que se di, pero, bueno, en todo caso, na composición e na publicación dos procesos selectivos, como non, as bases teñen que ir claramente dispostas e durante a celebración das mismos serán os propios tribunales na súa independencia os que teñen que valorar en cada caso a situación que se creen unha vez que se constitúa. Entendo que non ten ningunha contradición a ningún proceso ni ningún dictamen externo de xurisprudencia ao respecto e, bueno, pois en principio pido a confianza de todas as maneiras, se se considera que non cumple as expectativas ou que está contrario a algún proceso de xurisprudencia ou de legalidade, pois, como non, no período de alegacións poderán facerse as correccións que se estimen oportunas ou tilas en conta ou, como digo, traelas a este pleno para o seu debate e a súa aprobación. Vale, señor Vidal, dice vostede que cubre a todo o personal, é o que entende vostede. Eu pido se mo pode aclarar o señor secretario, se é tan amable, evidentemente. E xa outra cuestión, señor Vidal. O Concello de Vilalba é das poucas administracións locais que quedan sen publicar as bases específicas. E non estou falando das bases xerais, porque, como ben sabe, están publicadas do 29 de decembro do pasado 2022. Por iso é asombroso que o que é obrigatorio realmente, que son a aprobación das bases xerais e das bases específicas, cousa que as específicas están sen aprobar neste Concello,
non cumpran o que realmente é obrigatorio, como é as bases, e si traigan este regulamento que, basicamente, non é ningunha obrigación. Concordamos de que o traigan, non vamos a poñer en dúbida que traigan este tipo de regulamentos que nos parece importante e valioso. O que é curioso, que sigan vostedes cada sesión plenaria acusando que teñen falta de persoal e levan durante 4 anos paralizando a RPT. Entonces, é bastante curioso a súa forma de entender realmente a labor que fai o equipo de goberno, que basicamente é bastante ausente. Seguimos esperando a que vostedes, dunha vez por todas, publiquen as bases específicas, que saben que tiñan que telo publicado antes do 31 do 12, a pesares de que hai algunhas sentencias dos tribunais que se poden pospoñer, vostede mo explicará, pero creo que tamén é ben comentar que deberían traballar un pouquiño máis, porque durante 4 anos nada de RPT, por non falar dos líos de personal que están a ter e que as resolucións judiciais están a salir bastante escaldados. Por tanto, e logo da bastante ambigua explicación por parte e á espera de que se nos complemente por parte do secretario algunha das cuestións que poñemos en riba da mesa, o noso voto vai ser a abstención. Ben, reiterarme no anterior e ao respecto deste último que poñía en riba da mesa a voceira do Partido Popular, a cuestión da RPT, Vilalba Berta presentou por 6ª vez consecutiva a este pleno unha pregunta, unha interpelación directa á alcaldesa en base ao estado da redacción dese documento ao noso xuízo e ao xuízo nunha parte non menor da veciñanza fundamental para que o Concello de Vilalba deixe de ser unha excepción, unha negativa excepción en materia de contratación e réxime interno. Polo tanto, agardamos tamén despois que a alcaldesa dé a boa conta de como está esta cuestión. Bueno, con respecto ás preguntas do Partido Popular, en primeiro lugar, con respecto ao ámbito de aplicación, sí que é certo que non recolle expresamente o personal laboral temporal nin o funcionario interino, sen prejuicio de que se poda estender a aplicación da norma, pero non o recolle porque moitas veces os plazos das subvencións para contratar este tipo de personal, que normalmente está subvencionado, son moi curtos. Se estendemos o ámbito de aplicación, podemos vernos neste problema de que nos procesos selectivos de funcionarios interinos, que normalmente teñen que ter un período moi breve, tanto na selección como no período de presentación de solicitudes, faríase difícil poder cumprir cos prazos que se establecen nas subvencións, tanto de Xunta como de Diputación, e por iso non se estende expresamente para ter a posibilidade de, pois, nun momento dado, ser un pouco máis áxiles nese procedimento. Con respecto aos criterios de selección, sí que é certo que o Tribunal Constitucional así o di. De feito, nas bases selectivas que estamos facendo sempre poñemos uns criterios xerais de corrección, que normalmente, pois, nun proceso tipo T son moi fáciles, non? Pois, unhas puntúan dunha forma e doutras doutro. Pero imaginemos un exercicio práctico. Nun exercicio práctico póñense uns criterios de corrección xerais, por exemplo, claridade de ideas, expresión normativa, concreción da normativa a aplicar, pero claro, o que non podemos facer é poñer criterios moi concretos de selección, porque eso ten que poñer o tribunal no momento da corrección do exercicio, porque do contrario de ser publicado antes, os aspirantes coñecerían de antemán as preguntas formuladas. É por eso que se expresa neste aspecto a puntuación defínese nas bases. Claro, en as preguntas eu entendía que os criterios de corrección, a veces os criterios de selección, pois, oye, ten que poner isto da lei de procedimento, isto outro. Entón, eso é o que non se pode publicar de antemán, aunque posteriormente, evidentemente, tense que publicar. E nese aspecto exprésase a norma, non? E logo, con respecto á puntuación, pois varía en función do proceso selectivo. Algúns puntúan sobre 100, outros sobre 10, outros teñen 3 exercicios e outros teñen 2, dependendo de que tipo de proceso sexa. E por eso, nese aspecto, non se pode profundizar tanto nesta ordenanza, que se ven, pois, profundiza un pouco sobre os procesos selectivos, tampouco podemos cerrar tanto que non nos deixa con marxe de actuación. Isto. Unha
unha vez feitas as aclaracións por parte do señor secretario, procedemos á votación deste punto de orde do día. Votos a favor da aprobación inicial do regulamento de funcionamento e actuación dos tribunais. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobado cos votos a favor dos grupos socialista e de Vilalba Berta e a abstención do Grupo do Partido Popular. Seguinte punto da orde do día, punto número 3, aprobación se procede da resolución das alegacións e aprobación definitiva da ordenanza reguladora da venda ambulante no Concello de Vilalba, que corresponde ao expediente 3804, 2022. Señora Rama. Sí. Por operatividade, como o seguinte punto tamén versa sobre o mesmo tema, está relacionado, que a aprobación se procede da resolución das alegacións e a aprobación definitiva da ordenanza fiscal reguladora da taxa pola utilización privativa ou aproveitamento especial do dominio público local por exercicio da venda ambulante en mercados periódicos do Concello de Vilalba, que corresponde ao expediente 3849 de 2022. Inda que despois se voten por separado, procedemos ao debate conxunto, se precisa un pouco máis de tempo por algunha circunstancia específica, pois terémolo en conta. Entón, señora Rama. Todos, ahora sí. Pois moitas gracias, boa tarde a todas e a todos. Traemos de novo esta ordenanza ao pleno debido ás alegacións que se registraron en tempo, aínda que non en forma, xa que non están presentadas como tal, nin a forma do escrito é correcta, pero dende os servicios xurídicos, como así o relata o informe de Secretaría, dedúcense que o fin do escrito presentado é introducir modificacións, polo que finalmente se toman como alegacións en prazo, tal como marca a lei, ha de ser traído a pleno novamente para a súa aprobación, e deste xeito tamén se sai adiante, pois quedaría aprobada definitivamente ambas ordenanzas. Como xa explicou a señora alcaldesa, debatimos conxuntamente estes dous puntos porque básanse no mesmo, a ordenanza reguladora e a fiscal, e as alegacións que propoñen ou o que presentan tamén se solapan. Como xa nomei anteriormente, existe un informe totalmente detallado sobre as alegacións que xa posuímos as presentes na documentación do pleno, pero que paso a detallar para que toda a xente, sobre todo que nos está vendo, pois teña coñecemento. A solicitude presentada por parte dos asinantes son, cito textualmente, se exija al titular del puesto el DNI junto con el carné que autoriza la venta ambulante, no permitiendo que se instalen puestos con vendedores no autorizados, no se cobre el puesto en feiras y feirones los días de temporal a los puestos ausentes, se cobren las feiras, mercados y feirones a posteriori y no de manera anticipada, se comunique a todos los vendedores anulaciones de mercados, cambios de ubicación o modificaciones de la normativa. En canto a primeira solicitude, e sempre baseándonos neste informe, non contan con sustento xurídico, xa que ven especificada no artigo 14 da ordenanza reguladora. Tamén conta esta ordenanza cun capítulo íntegro sobre as competencias municipais en materias de inspección, polo que o solicitado xa conta coa cobertura regulamentaria. En canto á segunda, nos artigos 2 da ordenanza reguladora se trata esta cuestión, tamén na 8 da fiscal se trata deste punto, no que habería que pagar os días efectivos de ocupación, a maiores sempre, según este informe, xa se contempla que nos días de temporal, por forza maior ou por orden de órganos municipais competentes, pagarán polos días efectivos de ocupación. Cabe destacar aquí que igual foi un pouco o que levou a confusión a estas persoas, a diferencia entre devengo e liquidación de calquera taxa ou imposto, non só deste, explicando para que todos nos entendamos, o devengo é unha obriga que nace no pago dunha taxa ou dun tributo que nace no momento non cunha persoa, pois neste caso, solicita a ocupación, que
que non se debe de confundir coa liquidación do mesmo, que se realiza posteriormente ao nacemento desta obriga. Cabe nomear aquí o artigo 24 do Real Decreto 939/2005 do 29 de xullo, polo que se aproba o Regulamento Xeral de Recadación, e no que se especifica claramente os pasos legais a seguir como o anuncio da cobranza e o seu contido. En base a todo isto, queda aclarado que o pagamento non se encontra definido na ordenanza fiscal, senón que queda condicionado á elaboración dun anuncio de cobranza que conterá o lugar, días, prazos, etc. Deste ingreso. Neste caso, como xa explicamos no pleno anterior, cobrarase a posteriori mensualmente os mercados, que era o que xa se viña facendo a toda hora, e no caso das feiras e feiróns, pois semestralmente. Finalmente, o cuarto e último punto, a Lei de Procedimento Administrativo Común, no seu artigo 40.1, xa exixe por imperativo de lei comunicar aos interesados a anulación de mercados, cambios, etc., por lo que os interesados xa contan coa protección legal suficiente e adecuada neste senso. O informe tamén aclara que será comunicada a resposta a estas alegacións á persoa que presenta o escrito, así como o primeiro asinante, como así o marca a normativa. Conclúe este informe con 5 puntos. O primeiro, considérase o escrito como alegación. O segundo, procédese a estimar as alegacións presentadas, en tanto que as mesmas xa están contempladas nas ordenanzas reguladoras e fiscais en trámite. Terceiro, débese continuar a tramitación do expediente procedendo á aprobación definitiva das ordenanzas sen modificación algunha ou aprobado na sesión plenaria do 24 de novembro de 2022. Cuarto, o acordo débese notificar aos interesados persoados no procedemento nos termos anteriormente explicados. E quinto e último, o expediente debe continuar coas formalidades previstas na consideración xurídica primeira, como non se pode ser de outro xeito, para non incorrer nunha nulidade de pleno dereito. Como poden ver, estímanse a trámite, aínda sen ser unha alegación como tal, e como non pode ser de outro xeito, das a razón ás persoas solicitantes, en tanto e canto xa está todo solicitado está incluído nas propias ordenanzas e non colevando a ningunha modificación das mesmas. Esperando o seu voto favorable, moitas gracias. Está. Gracias, señora alcaldesa. Boa tarde a todos e a todas. Señora Antía, no pasado pleno non respondeu as preguntas que este grupo municipal lle fixo. Na súa primeira intervención parapetouse na policía local e logo na excusa manida do ataque persoal. As preguntas que eu lle fixen eran todas sobre a ordenanza municipal. Para que non lle ocurra o mesmo hoxe, pois voulle a repetir o que xa máis dunha vez lle dixen. A misión da oposición é fiscalizar a acción do goberno, a súa acción e o seu traballo. Nin máis, nin menos, señora Antía. E mire, se non lle gusta, ten moi fácil. Deixa a acta de concelleira e renuncia tamén a súa exclusiva. Pero se non o fai, pois mire, a obriga moral cos vilalveses é a dar conta do seu traballo. E máis canto presume tanto de transparencia. Avertímoslle nese pleno de certos erros e fixo caso omiso. Advertímoslle do reparo no informe xurídico do secretario sobre o que este grupo califica, e de novo hoxe como sucedáneo de ordenanza, e fixo caso omiso. Votamos en contra dunha ordenanza incompleta, inconcreta e insegura. Proba delo as alegacións que presentaron todos os feirantes. Falaba vostede da ilegalidade da anterior ordenanza. Recorda no anterior pleno? Pregunteille a que se refería, pero acalada por resposta. Mire, presumía de seguridade e tiveron que decirlle nas alegacións os feirantes cal debería ser a maneira correcta e segura de identificarse para evitar que se instalen vendedores non autorizados. Pero ahora parapétase no que nada, que as alegacións que lles iban a facer caso, non? Todo isto recórdanos a súa comparecencia, aquela comparecencia sobre a feira do Capón, cando adicou 15 minutos a falar do señor Mariano Rajoy. Dixo vostede que os feirantes pediran, non nos recorda, nin recorda as súas propias comparecencias. Pois mire, ten aí o vídeo para velo. Dixo vostede que os feirantes pediran por rexistro o cambio da localización da feira. E nós preguntámosles, os mesmos que lle presentaron as alegacións? Son os mesmos? Volvemos a recordarlle que non é o nome correcto. Ademais, xa lle di no informe o señor secretario. Para que non haxa lugar de novo a error, o nome sería venda ambulante en mercados periódicos, porque eso é o que esta ordenanza
Mire, gustaríanos que hoxe, xa que non o fixo no anterior pleno, que explique por que non tivo en conta o informe xurídico do señor secretario da Corporación que di textualmente, recórdolle, a regulación proposta circunscríbese á venda ambulante en mercados periódicos, xerando un marco de indefinición e inseguridade xurídica tendo en conta as modificacións normativas introducidas pola Lei 13/2010 do 17 de decembro. De novo, decirlle, señora Antía, que o normal, postos a facer, é facer as cousas ben. É dicir, facer unha ordenanza completa que incluíra toda a venda ambulante no Concello de Vilalba e non dar voltas facendo o que fai. Voulle responder unha pregunta que non lle pude responder noutro pleno porque non tiña dereito a réplica. Preguntoume que áreas tiña vostede abandonadas. Mire, non só vostede, tamén o resto de concelleiros da Corporación, o señor Teixeiro, a señora Siso e a señora Rouco. Ningún de vostedes adicou ningún anaco dos seus programas aos nenos e as nenas dos que vamos a falar hoxe, nenos con problemas do desenvolvemento, nin para os maiores, nin para os veciños do rural, que a 26 de xaneiro siguen sin o programa de dinamización o rural máis vivo. 36.000 euros é o que costa dar ese servicio durante todo o ano ás parroquias, pero parece a señora Rouco que é un programa excesivamente caro. Os 50.000 para 15 días de pistas de xeo, para eso non é caro. Simplemente conteste as preguntas, señora Antía, conteste se ten respostas para elas, nada máis. Ben, dende o Grupo Municipal de Vilalba Aberta entendo que debemos ser consecuentes co manifestado na pasada sesión plenaria. Nesta liña e toda vez tamén que o secretario municipal expuxo, como antes dicía, ao respecto do punto anterior tamén na Comisión de Asuntos do Pleno previa, vamos dar o noso voto a favor. A ordenanza pode ser mellorable, estamos de acordo, pero neste senso todo o avance é ben recibido por parte do Grupo Municipal de Vilalba Aberta. Hai bastantes cousas, moitas cousas que reclamarlle ao goberno minoría do Partido Socialista, pero neste senso entendemos dende Vilalba Aberta que é un paso adiante con respecto ao que había anteriormente e o noso voto non podía ser máis que positivo. Pois ben, tentarei contestar a todo o que me formula. En canto ao informe anterior que di vostede que non ten o beneplácito do noso secretario, non se trata deso. O informe é completamente favorable. O único que nos recorda e recomenda é regular o resto o que non inclúe as feiras, mercados e feiróns. Pero isto foi unha decisión que xa lle expliquei no anterior pleno que se tomou para facelo por separado, que tuvera unha cobertura as feiras, feiróns e mercados por unha parte e o resto de venta ambulante pola outra. Eso penso que o recalquei bastante no anterior pleno. Por outro lado, penso que sempre din a cara cando se me solicitou para defender as miñas concellerías, tanto coas comparecencias. Nunca me escudei detrás de naide e penso que nese senso tampouco teñen nada que botarme en cara. Tamén por outro lado, preguntábame, creo, que por que non valía a ordenanza que estaba vixente. Pois, basicamente, unha ordenanza que é un papel en blanco, non di nada, non está contemplado a regulación, o que se cobra, que deben de presentar, cando deben de presentar, ten un vacío moi grande, aparte de contradicir normativas vixentes. En canto aos carnés, os carnés téñenos xa desde fai 2 anos expostos nos seus puestos a todas as persoas que solicitaron un posto. En canto aos que solicitaron o cambio, pois sí, houve moitas persoas que solicitaron o cambio, non estas que asinan a solicitude, pero sí outras moitas, e que se lles foi facilitando o seu traballo. Penso que creo que, aparte de falar sobre outras áreas, que penso que os meus compañeiros son perfectamente capaces de defenderse nos seus turnos, xa lle contestei a todas as preguntas que me plantexa. E tamén pediríalle que deixe de chamarse o de ordenanza a unha ordenanza que por fin regula e que ten moito traballo detrás. Mire, non é seu de ordenanza, chamámoslle sucedáneo de ordenanza.
Volvolle a repetir, señora Antía, a ver se lle por segunda vez, por terceira, lle entra na cabeza. Di o señor secretario, xerando un marco de indefinición e inseguridade xurídica, tendo en conta as modificacións normativas introducidas. Dío o técnico experto nos temas xurídicos. Nin vostede nin eu somos expertas en termos xurídicos. É o señor secretario deste Concello. Non me volve a responder o que fai o de costumbre para petarse con respostas inconcretas. Mire, accesibles non son moito para a veciñanza, xa o decimos pleno tras pleno. O que lle dixen eu é que vostedes non tiveran en conta nin os nenos, nin as nenas que teñen problemas de desenvolvemento, nin os maiores, nin o rural, en todos os seus programas, nin un pedaciño, nin un anaco para esa xente. Non lle dixen nada máis. Sobre a ilegalidade, non me contestou exactamente cal era a ilegalidade. E mire, sabe unha cousa? Cada vez nos recorda máis unha valla de publicidade, que cando un rasca, debaixo non hai nada máis. Simplemente unha aportación, se me permite, señora Fernández. Xa ten vostede algo en común ca señora Rama. Di que non tiveron en conta os nenos e nenas, tampouco vostedes. Non nos vin outro día na movilización defensa do servizo de pediatría. Entonces, neste sentido, señora Fernández, creo tamén que para que os veciños e as veciñas nos den certa credibilidade debemos ser puntillosos e debemos ser críticos con aquilo que hai que ser, pero non tampouco enredar por enredar en cuestións que, se ben poden ser mellorables, creo que constituen en última instancia avances para o conxunto dos nosos veciños e veciñas. Por lo tanto, reiterar o noso voto a favor. Ahora sí. Como vimos a votar e a falar das alegacións do mercado, en parte estou de acordo en algunhas cousas, non teño nada máis que decir, penso que lle contestei a todo o que lle tiña que contestar. Volvo a repetir que os meus compañeiros son perfectamente capaces de respostarlle no seu turno a todas estas cuestións que nos plantexa, que xa o farán. A miña área é cal delas? Pasamos á votación deste punto da orde do día. Primeiro, votamos o punto número 3, que a aprobación se procede da resolución das alegacións da ordenanza reguladora da venda ambulante. Votos a favor? Votos en contra? Queda aprobada cos votos a favor do Grupo Socialista e o Grupo de Vilalba Berta e o voto en contra do Partido Popular. Pasamos a votar o punto número 4, que é a aprobación da resolución das alegacións, a aprobación definitiva da ordenanza fiscal reguladora da taxa para a ocupación nas feiras. Votos a favor? Votos en contra? Queda aprobada cos votos a favor do Partido Socialista e Vilalba Berta e o voto en contra do Partido Popular. Punto número 5 da orde do día. Dación de conta das resolucións da Alcaldía e dos acordos da Xunta de Goberno Local dende a última sesión celebrada. Están a dispor, por suposto, de todos os membros da corporación. En conxunto son 115 decretos desde a última sesión plenaria. Pasamos ao seguinte punto, que é o punto número 6, proposta de comparecencia do Partido Popular da alcaldesa ou concelleira de Cultura co obxecto de rendir contas sobre as festas patronais. Partido Popular, si nos presenta esta proposta e defende. Bueno, moi boa tarde a todas e a todos. Como é sabido, o Concello de Vilalba decidiu este ano asumir a realización das festas patronais. Decisión que nosotros non cuestionamos porque pode ser opinable, pero é perfectamente lexítima. Como non cuestionamos tampouco
nin a realización, nin o resultado dos festexos. Cada un pode ter a opinión que libremente queira, pero pulsando a opinión xeral, hasta poderíamos decir que resultaron razoablemente satisfactorios. O que si cuestionamos e poñemos en tela de xuicio seriamente e chamamos a atención sobre elo é o desleixo, o abandono do equipo de goberno respecto do cumprimento dunha obriga esencial, que é a de dar conta do relato económico desos festexos, cales son os ingresos, cales son os gastos. O feito de que se realizase por vez primeira esas festas con cargo íntegramente ao erario público, a propia cuantía e trascendencia do evento e tamén o feito de non ter consignación presupostaria suficiente para facerlle fronte, pois xustifican plenamente a demanda de explicación ao respecto. É verdade que se vostedes tuveran aprobado un presuposto, elaborado un presuposto, terían gran parte do camiño avanzado, porque polo menos aí terían que facer a consignación oportuna da previsión de ingresos, a previsión oportuna da consignación de gastos e polo menos teríamos unha idea que poderíamos haber debatido nese debate presupuestario de por onde iban os tiros económicos das festas. Non o fixeron, xa sei que dice a señora Rouco que o presupuesto non vale absolutamente para nada. Declaración de principios que non require maior explicación. Tamén se podría decir polo mesmo que o goberno municipal tampouco vale absolutamente para nada. En calquera caso, o presuposto sí que é o documento de referencia para un programa de goberno, máxime se ese goberno chega invocando aires de cambio e de renovación. Cando non se é capaz de aprobar o presuposto, o que queda de manifesto é a incapacidade para facer o cambio prometido e tamén a minusvalía para gobernar. Cando se faga a foto da legislatura que está a punto de rematar, no negativo dela vai resultar un dato aterrador para vostedes. O que vai quedar é a foto de que quixeron cambiar o goberno do PP gobernando coas líneas maestras do propio goberno do Partido Popular. Señora Rouco, exactamente igual que cando a un retrato lle poñen a nariz de Pinocho. Se tuveran aprobado o presuposto, terían avanzado. Non o fixeron e, polo tanto, temos que requerir dilixencia ao respecto. Parece que son reacios a dar explicacións. No pleno de setembro fomos condescendientes porque éramos perfectamente conscientes de que o plazo era relativamente curto. No pleno do mes de novembro dixéronnos que darían inmediatamente esa explicación. Mesmamente solicitamos por escrito a documentación pertinente e se nos contestou tamén por escrito que esa documentación iba a ser entregada o día 16 de decembro. Non se fixo tal cousa. Estamos a 26 de xaneiro e este grupo municipal sigue sin recibir esa documentación e sin recibir explicación algunha a ese respecto. E non nos valen as excusas reiteradas da señora alcaldesa porque chove sobre mollado. Sempre é o mesmo. Excusas de perogrullo, excusas de mal pagador. Unhas veces porque hai que facer a conta xeral. Outras veces porque ven un secretario ou se marcha unha interventora. Outras veces porque falta algún funcionario. O certo é igual que falemos, e aquí neste pleno vamos a volver a falar, por certo, da RPT, do contrato do lixo, do plan xeral, do centro de día. A señora alcaldesa sempre se escurre. Ás veces, perdóname a comparación, que non a faigo con afán ofensivo, nin moito menos, pero ás veces que mimetiza vostede unha delonciña escurríndose da xente, mesmamente. Con esta iniciativa, que é unha iniciativa que presentamos en sentido positivo, nosotros o único que pretendemos é pedir explicacións e darlle a oportunidade, ben a señora alcaldesa, ben a concelleira delegada, darlle a oportunidade de explicar, non a este grupo, non a oposición, de explicar á xente de Vilalba, aos vilalveses e vilalvesas, algo no que teñen interés e dereito absoluto para coñecer. Nun tema de tanta relevancia social,
porque afecta a toda a poboación nun tema de tanta relevancia política, porque estamos falando de fondos públicos, o menos que se pode pedir é unha explicación de como se gastan esos cartos. Máxime, cando vostedes mesmos non se poñen moito de acordo, por non decir que se contradicen. Aquí no pleno deron unha cifra do custe das festas, nos medios de comunicación deron outra diferentes. Nosotros non pedimos, alo menos de momento, non pedimos o detalle dos asientos contables, non pedimos tampouco o detalle dos procedementos. Pedimos algo tan simple, tan elemental, algo que deberan de facer vostedes por propia iniciativa, como é saber cantos ingresaron polos distintos conceptos das festas, canto costou cada actuación, cada acto que se fixo nos festexos e, polo tanto, o importe total da cuantía do San Ramón. Non pretendemos, nin o facemos, levantar sospeitas a este respecto, nin moito menos facer atribución de responsabilidades. Simplemente queremos coñecer algo que debera de fluir espontaneamente por parte do equipo de goberno, precisamente para evitar susceptibilidades e malas interpretacións ao respecto. Podíamos invocar a transparencia que prometeu o equipo de goberno, xa sabemos que é papel mollado. Podíamos invocar o sentido da responsabilidade do goberno, xa sabemos que é papel mollado, pero invocamos en ese caso o dereito da cidadanía de Vilalba a coñecer explicacións de que nos goberna sobre o destino dos fondos públicos. Cumplan co seu compromiso, cumplan coa súa responsabilidade. Señora conselleira ou señora alcaldesa, teñen vostedes a oportunidade de poñer luz e taquígrafos. Precisamente o oscurantismo ao respecto é o que pode dar pé a oscurantismos de todo tipo. Mais nada, e moitas gracias polo momento, e vamos a ver se a señora conselleira ou a señora alcaldesa aceptan esa petición de comparecencia. Ben, boa tarde a todos e a todas e a todos os veciños e veciñas. Dende Vilalba Aberta consideramos que as festas foron boas, ou para todos os gustos, con iniciativas bastante interesantes como o concurso de música local, aínda que habería que mellorar a megafonía, que estuvo así un pouco, non demasiado ben. Foron varios anos en festas e todos e todas tiñamos ganas de disfrutalas de novo. O mesmo que nas nosas parroquias, que de novo poideron disfrutalas xunto a familia e amigos. O que non é de recibo é que no ano 2021 se quitara a maior parte da partida de cartos para as festas parroquiais, porque evidentemente en ese momento non podían celebrarse, pero con unha condición que ata comentei eu na negociación, que ao ano seguinte se aumentaría esa partida para que dispuxeran de máis cartos e para poder facer unhas festas mellores. Pero cal foi a sorpresa que nestas nominativas se pasou de 36.000 a 30.000 euros, 6.000 euros menos, castigando a toda a veciñanza que vive nas parroquias. Sei que para a Concelleira de Cultura é importante lucirse con unhas boas festas, e ata podo entendelo, pero non é de recibo. O que resulta realmente indignante é que se castigue aos nosos veciños que non viven na vila con unha menor axuda. Son o goberno da pasarela, fotodesfile para grandes obras, fotodesfile para festas patronais, e desleixo por solucionar outros problemas non tan vistosos. Nos vamos traer aquí por algo tan simple como a renumeración de algunha rúa, pero sobre todo o menosprezo ás festas das nosas parroquias e os seus veciños. E agora quedamos pendientes de que nos expliquen un pouco a cuantía do que costaron as festas de San Ramón e Santa María de Vilalba. Nada máis. Ben, boa tarde.
a todos e a todas. Obviamente, como xa se explicou en anteriores sesións plenarias e como xa ven sendo a tónica habitual, pois a pesar de que continuamente nos están tachando de oscurantistas, de... Bueno, pois a realidade é que todas as veces que se solicitou unha comparecencia de algún membro deste goberno se compareceu, se deron contas, se deu toda a explicación e por máis que sigan insistindo na falta de transparencia, na opacidade e demais, pois, bueno, eu creo que sobre todo ao Partido Popular, pois viríalle moi ben ese refrán de consejos doi para mí no tengo. Vou poñer un exemplo, a señora Sandra Vázquez, pois no punto primeiro relativo, no punto segundo da orde do día relativo aos procesos de estabilización, pois decía que, claro, estaba moi preocupada por os procesos de estabilización, pero é que tamén temos que recordar que todos os procesos de estabilización os están levando a cabo dous funcionarios que, sorpresa, entraron no último ano baixo este goberno tan ineficiente e que son os únicos que poden pivotar o procedimento porque son dos únicos que non entraron de xeito irregular e non teñen que facer o proceso de estabilización. Poden vostedes facer como que de repente aterrizaron aquí, señor Bamonde, e durante os anos que gobernou o Partido Popular a oposición non tiña que recurrir ao valedor do pobo para que lles facilitasen documentación que pedían porque o seu goberno, unha e outra vez, non a entregaba. Eu creo que estamos asistindo un pleno máis a o que ven a ser a tónica xeral. Din que somos un goberno totalmente ineficiente, un goberno que non fai nada e dedícanse a pedirnos unha e outra vez explicacións por calquera cousa que facemos. E entón, bueno, é que a petición de comparecencia, empezando por decir que é a primeira vez que se organizan as festas patronais dende o Concello, pois xa di moito de quen está máis acertado ou máis errado nos seus planteamentos. Eu creo que o Partido Popular pideu a documentación, creo que o Partido Popular é consciente de que no mes de decembro se pechou o ciclo de unha persoa que estaba a levar a intervención neste Concello, coincideu co peche do exercicio e, obviamente, había outras moitas necesidades máis urxentes que atender que esta petición de documentación. A documentación xa a teñen, serálle entregada en breve e creo que é unha situación perfectamente normal e que entra dentro do funcionamento habitual dunha institución ou dunha administración como é neste caso pois un concello. Eu creo que unha vez máis o que deberían facerse mirar tamén é a falta de ideas cando a 2 meses das eleccións é un goberno tan ineficiente que fai todo tan mal que non fai nada, etcétera, etcétera, e as únicas iniciativas que presenta o Partido Popular a este pleno pois son as que nos trae no día de hoxe, que é unha comparecencia para dar conta dos gastos e ingresos das festas patronais cando xa ten pedida a documentación, unha moción do abandono do rural cando levan todos os plenos un tras outro desde hai 3 anos con este tema. E mire, hoxe vanlle a dar os datos para que vexa vostede quen realmente tiña o rural abandonado e de onde veñen os problemas que ten o rural agora, porque que sepan que non se empezaron hai 3 anos. Que hai 3 anos, cando accedimos ao goberno, o rural estaba completamente abandonado e dai deses polvos eses lodos. E despois, por último, eu creo que non sei, creo que deberían facelo mirar, porque traer por urxencia unha moción cando preguntaron por isto mismo na Comisión de Asuntos do Pleno, pois ao final o que queda claro é que máis que debatir por urxencia, o que pretenden vostedes é, unha vez máis, saltarse o funcionamento deste órgano e tratar de que un órgano que non é competente se manifeste ou tome decisións sobre as competencias de outro que xa saben vostedes que nos leva a que ese acto sexa nulo. Por tanto, se esa é os planteamentos do Partido Popular, se o Partido Popular o único que ten que aportar como oposición é, unha vez máis, isto, pois creo que non está en condicións nin de calificar a acción deste goberno de ineficaz, porque teñen moito que mirarse, e, en segundo lugar, que xa está ben, e sobre todo co tema de falta de transparencia, cando deberían
non sei, reflexionar, mirar un pouco hacia atrás, ver o que facían vostedes, ver o que está facendo este goberno, e nada máis, simplemente decir que vamos a aceptar a solicitude de comparecencia, que se lles dará a documentación, que se debatirá, que se fará no seguinte pleno, tendo ustedes a documentación para poder analizala e poder formular as preguntas naqueles temas nos que teñan dúbidas, nada máis, falta de transparencia, insisto, en ningún caso. A documentación solicitada con anterioridade, pola mañá, se queren, porque agora rematar o pleno vai a ser tarde para imprimirla, pero fixeron la pasar os servizos económicos hai pouco máis de 24 horas, pero na comparecencia darase conta detallada de todas as súas cuestións, atendendo ao artigo 105 do ROF, por eso o deixamos para a seguinte sesión plenaria, ben ordinaria ou ben extraordinaria. Ahora está admitida a comparecencia e farémolo na seguinte sesión plenaria. No, acabo de decir, señor Bamonde, que queda para a seguinte sesión plenaria ordinaria ou extraordinaria, según queda recollido no artigo 105 do ROF. Seguinte punto do orde do día. Perdón. Sí. Entonces, como me recorda o señor secretario, tenemos que votar a inclusión da comparecencia na orde do día da seguinte sesión plenaria, ordinaria ou extraordinaria. Votos a favor? Queda aprobada esa inclusión por unanimidade de todos os presentes. Punto número 7. Moción de Vilalba Berta relativo ao incremento da dotación de fondos por parte da Xunta de Galicia en relación coas axudas á produción ecolóxica e para o período 2023-2027 dentro do apartado de desenvolvemento rural da Política Agraria Común, máis coñecida pola PAC. Ben, señora Veleiro, antes de entrar no corpo da moción, unha puntualización que creo que se fai evidente para os veciños e veciñas que están vendo este pleno. Hai aproximadamente 4 meses, vostede decidiu literalmente botar polos aires a xa de por sí falta de consenso, pouquiño consenso que había nesta corporación municipal, transformando iniciativas da oposición en forma de moción en simples rogos sen votación. Nese intre fixoi dun xeito ao noso xuízo pois manifestamente ridículo, porque vostede ao tempo que votaba abaixo as iniciativas que interpelaban a vostede como alcaldesa, que interpelaban ao seu goberno, mantiña para o seu debate e votación como mocións aquelas que interpelaban a outra administración, nomeadamente a administración autonómica ou que é o mesmo a Xunta de Galicia. E hoxe volven a facer un pouquiño o mesmo. Vilalba Berta presentou 2 iniciativas en forma de moción. Unha interpelaba a vostede, en tanto que alcaldesa deste concello, con competencias claras e marcadas en materia de patrimonio, e permite a inclusión e o debate e a votación na orde do día desta relativa a unha competencia lóxicamente autonómica que nos aquí vamos defender e vamos tamén interpelar. Por lo tanto, esa puntualización, vostede volve a incorrer neste, bueno, o noso xuízo ridículo que os veciños e as veciñas tamén están a percibir dentro das súas casas. Entrando no corpo da moción, o chamado Pacto Verde ten un obxectivo, o obxectivo de acadar para a produción ecolóxica un 25% da superficie agraria útil dos 27 Estados membros da Unión Europea para o ano 2030. Dentro deste contexto, a Xunta de Galicia, en particular a Consellería de Medio Rural, abriu unha convocatoria durante este ano 2022 que permitiu incrementar as hectáreas en ecolóxico existentes nunhas 12.000 máis para o que se precisaría dunha dotación orzamentaria próxima aos 5,6 millóns de euros. Para a Xunta de Galicia
Estamos diante dun verdadeiro éxito, claro está, pero se baixamos ao concreto, a realidade non é tal para os nosos produtores e produtoras de ecolóxico. Así, e simplemente analizando de primeiras, pódese observar que na orde de axudas establecíase unha priorización de 2 puntos para as explotacións de montaña e de 1 punto para as situadas en rede Natura. E aí, precisamente aí, está o agravio para os produtores e produtoras chairegos, nomeadamente os do noso Concello, pois estes criterios de concorrencia competitiva deixan fora a unha boa parte das pequenas granxas de leite e de pequenos produtores de horta e carne de vacún, así como tamén as producións de ovino ou cabrún en ecolóxico. A falta de orzamento fará o resto e é por isto que dende Vilalba Aberta vimos incomprensible que a Consellería de Medio Rural non poña os recursos económicos suficientes para dar satisfacción ás necesidades do sector. Porque estamos a falar, nin máis nin menos, de deixar fora das axudas ao 43% das hectáreas solicitantes. Repito, ao 43% das hectáreas solicitantes. E para que os veciños e veciñas nos entendan, vayan por diante tamén algúns exemplos de razóns polas que a ausencia de axudas á produción ecolóxica pode supor un risco de peche para as granxas en relación co esforzo feito polas persoas solicitantes de nova incorporación, ademais das anteriormente mencionadas. A primeira, a renuncia ás axudas agroambientais que viñan cobrando en convencional por seren incompatibles coas axudas de ecolóxico. É unha cuestión de sentido común, é bastante evidente que se fai palpable na realidade no día a día dos nosos produtores e produtoras. A segunda, os gastos en pago a entidades de aconsellamento. Unha cantidade non menor que vai dende os 1.200 euros ata os 1.400 euros. A terceira, as cotas de inscricións no CRAEGA, basicamente un investimento de 450 euros de media para os nosos produtores e produtoras. A cuarta, a corrección de incidencias para poder estar en ecolóxico, que poden ir, tal e como relatan os produtores e produtoras, dende os 1.000 euros ata bastantes miles máis. O quinto, no caso de querer manterse neste tipo de produción, a perda das axudas correspondentes a este primeiro ano de conversión deixos, lóxicamente, tamén é de sentido común, en inferioridade de condicións con outras novas incorporacións pasadas ou futuras que as tiveron e terán por prazo de 2 anos. Sexto, o incremento do gasto pola diferenza entre 1 quilo de penso en convencional ao ecolóxico, que é dun mínimo de 15 céntimos. Tamén unha cuestión que calquera veciño ou veciña pode entender, pois xera perdas acumuladas ao longo de todo o ano. E séptima e última razón, a perda de ingresos polo descenso inicial da produción. En definitiva, que a potencial perda de axudas para o aumentamento da produción ecolóxica causaría danos irreparables que poden comprometer a súa viabilidade no futuro inmediato, e neste senso a nosa iniciativa, a fin de que o Concello de Vilalba inste ao Goberno da Xunta de Galicia a completar con fondos propios a cantidade orzamentada para a orde de axudas do ano 2022 na cantidade precisa ata acadar os 5,6 millóns de euros necesarios para cubrir as solicitudes presentadas e, en segundo termo, que o Concello de Vilalba inste ao Goberno da Xunta de Galicia a mellorar económicamente as partidas consignadas no orzamento, en particular as que se destinan ás axudas ás producións ecolóxicas para cada ano do período 2023 e 2027. E remato. Na pasada sesión plenaria, Vilalba Aberta trouxo a colación as problemáticas dos gandeiros de vacún de carne. Na pasada legislatura trouxemos para o seu debate tamén aquí as problemáticas dos gandeiros e produtores de leite. Hoxe aquí queremos ser a voz dos nosos produtores e produtoras de ecolóxico para unha cuestión non menor é que pode marcar un antes e un despois en relación co cumprimento deste obxectivo, un obxectivo co que dende Vilalba Aberta concordamos. Está claro que o horizonte verde, o horizonte da diminución da contaminación e o horizonte dunha produción sustentable é fundamental xa non só para o futuro do noso Concello, da nosa comarca, senón do conxunto do país, e neste senso tamén o Pleno Municipal entendemos que debe manifestarse na liña do que nos propoñemos. Mais nada e moitas grazas.
Moitas gracias. Señor Rouco, parece que non lle debe gustar moito como falou, como señora Marta Rouco se lle gusta máis. Parece ser que non lle gustou moito como debateu o seu compañeiro Vidal, que tivo que salir vostede a reflote para intentar explicar o inexplicable sobre o regulamento do tribunal. Dice vostede que ten 2 persoas. A prova é RPT, e probablemente tiña moita parte adiantada. Parece ser que ven vostede aquí de concelleira salvadora. Mira, a todo agora, ao Partido Popular vostede non lle vai a dar leccións ninguna. E digolle moito, este grupo vai a traer as mocións que vexa convenientes, 12 asuntos e 3 pola vía de urxencia, aínda que a vostede lle molesta, porque parece que lle molesta as mocións que trae o Partido Popular. Gustañe máis as de Vilalba Berta. Probablemente, ese sectarismo que ten vostede, o Partido Socialista, de precisamente esta moción como demandar a Administración Autonómica, a Xunta de Galicia, esa sí que vamos a debatela, ese sí que incluso vamos a votala, porque esa non interesa poñerlle o bozal á oposición, esa interesa facer un pouquiño de política, que é o que lle gusta a vostede. A vostede non lle interesa absolutamente, nin a vostede, nin ao seu grupo, nada que ten que ver coa produción ecolóxica. O que nos queren ensinar, basicamente, ese ordeno e mando da señora alcaldesa de convertir as nosas mocións, as mocións que lle afectan aos vilalveses, en robos. Non lles interesa absolutamente nada, e tanto é así, que creo que non están vostedes legitimados para falar de incrementar un presuposto, cando a día de hoxe son vostedes incapaces de xestionar o seu propio presuposto, incapaces durante 4 anos de presentar e aprobar un orzamento para a nosa vila, gobernando co elaborado do Partido Popular e que todos os aquí presentes, incluídos os membros de Vilalba Berta, votaron en contra. Mire, a súa moción contempla 3 puntos que vou a explicarlle un por un para poder chegar a algún dos acordos que ten que ver co incremento das partidas consignadas para o período 2023-2027. A Xunta de Galicia vai a promover a modificación do plan estratégico da PAC para dedicar nos vindeiros anos máis fondos para apoiar a produción ecolóxica. O Consello Agrario Galego estuda as distintas propostas de cara a garantir máis fondos para a agricultura ecolóxica na PAC do período 2023-2027. Daí, co segundo punto que vostede propón, señor Renda, o Grupo Municipal do Partido Popular esteña a favor e, por suposto, o así explicamos e así o mantemos. Dende logo, intentar dividir os 3 puntos que vostede presenta na súa moción, basicamente porque hai explicación para cada un deles. Pero creo que merece a pena que vostede entenda que fai unha pequena contextualización dos feitos, xa que na última década a superficie inscrita en Galicia polo Consello Regulador da Agricultura Ecolóxica de Galicia, que vostede nomeou, a CRAEGA, rachou todas as expectativas e aumentou un 127% ata superar as 45.500 hectáreas no primeiro semestre do 2022. Esta superficie, señor Renda, medrou no último ano por riba do 40%, vostede daba o dato, 43%, unha variación que se afasta moito de calquera proxección que se puidera facer ao respecto. Ninguén, absolutamente ninguén, señor Renda, nin os produtores, nin tan siquiera a Administración Autonómica, foi capaz de pronosticar dita variación. Algo que se lle escapa a calquera das maus se neste momento se produce un incremento do 43%. As superficies en ecolóxico pasaron de incrementarse de media anual en menos de 2.000 hectáreas nos últimos 6 anos e apenas medrar hasta as 13.000 hectáreas no período que contempla entre 2021 e 2022. Un crecemento, señor Renda, que ninguén podría prever. Un crecemento salientable que consolida de forma determinante a produción ecolóxica na nosa comunidade. Por suposto, aí coincide plenamente o Partido Popular. Esta evolución amosa tamén por parte da Xunta de Galicia con ese sector dende hai máis de 25 anos que ven de cumprir o CRAEGA. E máis, concretamente, dende fai unha década que posibilitou que a agricultura ecolóxica se convertese nunha opción viable e nunha preferencia para moitos consumidores. Compre lembrar neste sentido que xa foi no ano 2015, no final do período da aplicación, e daquela non había este tipo de axudas. Dende entón, a Xunta de Galicia, o Goberno galego, fixou ese esforzo importante por convocar e manter estas achegas todos os anos e que vai
por suposto, a intensificar no futuro, de aí que esteñemos de acordo co segundo punto. Todo isto fixo que, de cara ao plan estratégico da política agraria común do vindeiro ano, se incrementasen os fondos para a agricultura ecolóxica de preto dun 23%, pero claro, non foron suficientes. Por suposto, sí que hai un compromiso por parte da Xunta de Galicia de incrementar ditos fondos. Tanto ao primer punto, señor Renda, iba a explicar na segunda parte, pero eu creo que convén ser francos. Eu non sei se vostede é consciente de que estes fondos que foron dados 5,6 millóns de euros que vostede comentaba, perdón, sí, bueno, creo que son 3 millóns de euros, se non me equivoco, son dados a través dos fondos FEDER. Eu non sei se vostede é consciente de que non se permite incrementar con fondos propios dunha administración como a administración autonómica, incrementar con fondos propios, basicamente porque corremos o risco de que se sancione a administración autonómica e incluso de que se perdan moitos fondos. Por iso non coincidimos no que vostede expón no primeiro punto. Sí, por suposto, no fondo, de seguir incrementando, xa que se debe apostar por esa produción ecolóxica, pero evidentemente hai que ser francos, hai que ser claros de que non debemos chegar a permitir que se nos sancione nese sentido e incluso que se perdan fondos que son necesarios que veñen dos fondos FED. Por iso, creo, evidentemente, que o que se debe facer, e creo que se estuvo en contacto conxuntamente coas organizacións agrarias, con representacións, de feito, deuse unha semana de plazo para que intentaran traer propostas e aprobar, por suposto, esas aportacións que traían as diferentes organizacións agrarias e, dende logo, vostede sabe que a última instancia tena a Comisión Europea. Por moito que instemos a Xunta de Galicia, si a Comisión Europea non o vai aprobar, podemos intentar sacar o grito ao ceo, evidentemente, iso é o que temos que solicitar pola vía, creo que legal, de intentar que a través do Comité de Seguimento, do Consello Agrario, se faiga esa modificación e que se incrementen os fondos FEDER destinados precisamente a axudar as producións ecolóxicas. Creo que fun bastante clara neste punto, concordando con fondo, pero sendo conscientes do que realmente temos nas nosas mans. Mais nada, moitas gracias. Moi ben, boa tarde de novo. Eu son moi decidido a debater sobre os temas que obxecto dos puntos da orden do día. Non adoito nunca a saltarme esa circunstancia como se está a facer e como se veñe facendo tanto de Vilalba Berta como do Partido Popular. Para cada cousa hai un turno e para cada situación pois unha resposta. Pero claro, despois de oír os encabezamentos deste punto de orden do día, tanto a Vilalba Berta como o Partido Popular, pois quédame unha sensación como fallida, porque se aínda a estas alturas, despois de ler e despois de ver e despois de falar o que se leva falado neste pobo, nos medios de comunicación e incluso nestas sesións sobre o rogo e a moción, aínda non o temos claro. Se aínda non temos claro agora que é un rogo, que é unha moción, que obliga un rogo, que obliga unha moción, é que evidentemente estamos deturpando o que é a funcionalidade do pleno e, sobre todo, a funcionalidade de a situación de aplicación dos distintos puntos nas orden de día, que, como ben sabemos, é cuestión da alcaldesa o poder facer esa circunstancia, atendendo sempre a unhas disposicións que se teñen dado formalmente, incluso apoiadas, como non, por un informe de legalidade, non? Volver unha vez máis a todo eso me parece, non digo unha falta de respeto, porque cada un é moi libre de facelo, pero cando menos, pois, unha falta de consideración ao que debíamos, e se nos sobreentende como representantes da política neste Concello, non? Falando xa un pouco da moción que presenta Vilalba Berta, que concordamos basicamente en toda ela, pero concordamos dentro do momento en que a plataforma de produtores de ecolóxico de Galicia pois formulou estas consideracións, formulou esta moción
estes considerandos e os fixo partícipe ás distintos colectivos políticos neste caso de Galicia. Ao Partido Socialista tamén se lle chegou esta moción pola esta plataforma de produtores de ecolóxico de Galicia e, evidentemente, concordamos en moitas cousas. Concordamos con moitas considerandos no corpo da moción, tamén con moitas explicitado pola voceira do Partido Popular, pero non cando dice que naide podía prever o que pasaría con esta plétora de solicitudes. Evidentemente, a Xunta de Galicia ten información puntual día a día para que a solicitude única destas expedientes, destas axudas a 31 de maio, tiña que saber a cantidade de información que lle estaba chegando para poder poñer remedio a esta circunstancia. Está moi claro dos fondos FEDER, está moi claro das situacións de que poda dicir ou non pode dicir Europa, pero tamén está moi claro que a Xunta de Galicia deixou pasar o tempo sin tomar ningunha decisión ao respecto e sin participala de anteriormente aos colectivos implicados. A participación veu a posteriori cando evidentemente se veu o que pasaba. Concordamos e vamos dar apoio a esta moción, si ben non entendemos moito e probablemente o voceiro de Vilalba Berta, eu neste caso tamén contradígome que a plataforma de produtores de ecolóxico de Galicia, artífice desta moción, o terceiro punto da proposta que se fai, que o Concello de Vilalba insta o Goberno da Xunta a darlle publicidade e transparencia ás decisións adoptadas. A Xunta de Galicia, as administracións, a través dos seus boletíns, a través do Diario Oficial de Galicia, a través das súas ordenanzas de órdenes, etc., pois transparenta todo aquilo que é de aplicación, e sobre todo en temas de solicitude de subvencións e solicitudes de apoios económicos, non? Por lo tanto, non sei ben a que se refire isto, porque creo que non ten moito razón de ser na administracións. Estas circunstancias, pois, témolas a boa consideración para que a xente, evidentemente, o que non quere informarse non se informa, o que non quere ir ao DOGA non vai, o que non quere ir ás publicacións non van, pero claro, darlle publicidade e transparencia as decisións adoptadas son sempre públicas e transparentes. Eu entendo que non ten moita razón de ser, pero, bueno, si o voceiro de Vilalba Berta non retira o terceiro punto, votarémoslo igualmente a favor. Ben, dende Vilalba Berta agradecer o apoio do Grupo Municipal Socialista e ao respecto das consideracións da señora Vázquez. Simplemente dicirlle, lembrarlle que vostede non interpela hoxe nun debate só con Vilalba Berta, vostede interpela e debate co conxunto do sindicalismo agrario, que é basicamente quen lle trasladou a Vilalba Berta todo canto hoxe aquí eu defendo. En relación co segundo punto, eu creo que é de sentido común e valoramos moi especialmente o que vostede dixo en relación co que a Xunta ten pensado facer no sucesivo. Con relación ao primeiro, lóxicamente, entendemos o que vostede di, pero nós, unha vez máis, poñémonos do lado do sindicalismo agrario e mantemos este punto. Non só Vilalba Berta neste pleno defende o incremento na cantidade precisa ata acadar estes 5,6 millóns de euros, senón que tamén outras forzas políticas no marco do debate parlamentario no Parlamento de Galicia, como vostede saberá ben, defenderon iniciativas neste sentido ao noso modo de ver, con moi bo criterio, e polo tanto non imos retirar este punto da orde do día. E por rematar, en relación co que apuntaba o señor Vidal, sí, podemos estar de acordo con que poda parecer redundante, pero entendo que a suxerencia dos, neste caso, compañeros do Sindicato Labrego Galego respecto deste terceiro punto, ten que ver coa posibilidade de cambios no que é a partida orzamentaria. Por lo tanto, bueno, é unha cuestión redundante. Entendemos que toda a administración, como vostede ben di, ten non só o deber, senón a obriga de publicitar todas aquelas cuestións que sexan da súa competencia, pero entendo que tampouco hai ningún problema toda vez que vostedes manifestaron o seu voto favorable a manter ambos os tres puntos tal e como plantexamos. Por lo tanto, un pouquiño máis que comentar. Señor Vidal, vendo consejos que para mí non tengo, dígallo a súa voceira, dígalle que recolla o guante porque foi ela a que realmente falou de todo, do seu punto,
ante a solicitud de comparecencia que facía o Partido Popular, falou de absolutamente todos os asuntos, pero non se ciñeu ao tema. Igual debelle dar algún consello. E di vostede que a Xunta de Galicia non preveu o incremento do 127%. Eu creo que xa está tardando a Xunta de Galicia en fichola vostede, de verdad, para... Estou segurísima, canto antes. Eu creo que xa está perdendo tempo. Señamos rigurosos, señor Vidal, señamos un pouquiño máis rigurosos, dende logo que sí. Dice o señor Vidal que volvemos outra vez a falar da reconversión dos votos das mocións en rogo. Home, é que quen ten o poder para facelo é a señora alcaldesa, a súa alcaldesa, a alcaldesa de todos, pero evidentemente a súa xefa. Entonces, eu creo que debería decirlo a ela, se o mellor non está vostede de acordo coa reconversión dos votos. E xa, contestando ao voceiro de Vilalba Aberta, señor Renda, eu non lle solicitei a retirada dos puntos, eso fixo o señor Vidal. Nosotros concordamos en moitas das cuestións que eu lle fun recordando, pero sonlle franca e creo que deberemos ser rigurosos. E xa lle dixen, se o primeiro punto podemos chegar a perder e a risco de sanción por parte da Comisión Europea, por unha, ter unha sanción e por outra, perder parte da financiación. Por eso, dende o Partido Popular de Vilalba solicitamos a votación por puntos separada, o punto 2, do punto 1 e 3. Mais nada. Sí, simplemente que dende Vilalba Aberta aceptamos que se vote por separado, lóxicamente. Como dicía na miña intervención anterior, pois nós vamos dar conformidade aos 3 puntos e por xunto, por separado, votaremos a favor de todos eles. Pasamos á votación deste punto da orde do día a moción de Vilalba Aberta relativa ao incremento da dotación de fondos por parte da Xunta en relación coas axudas a PAC. Votos a favor? Perdón, por puntos, sí. Perdón, como ha sido... Sí. Punto número 1. Votos a favor? Ben, pues, entón, dou lectura. Punto número 1... No, pero os que nos estén escoitando non saben cal é o 1 e o 3. Vou a dar lectura logo. O punto número 1, que o Concello de Vilalba insta o Goberno da Xunta a completar con fondos propios a cantidade orzamentaria para a orde de axudas do ano 2022 na cantidade precisa ata acadar os 5,6 millóns de euros necesarios para cubrir as solicitudes presentadas. Punto número 3, que o Concello de Vilalba inste ao Goberno da Xunta a darlle publicidade e transparencia ás decisións adoptadas para público coñecemento das e dos produtores en ecolóxico, co fin de que poidan reconducir as súas explotacións e evitar así as perdas económicas injustificadas. Votos a favor destes 2 puntos? Votos en contra? Abstencións? Ben, queda o punto número 1 e o 3 aprobados cos votos a favor do Grupo Socialista de Vilalba Aberta e a abstención do Grupo do Partido Popular. Dou lectura o punto número 2 dos acordos. Que o Concello de Vilalba insta o Goberno da Xunta a mellorar económicamente as partidas consignadas no orzamento, en particular as que se destinan a axudas ás producións ecolóxicas para cada ano do período 2023-2027. Votos a favor deste segundo punto? Queda este punto aprobado por unanimidade. Punto siguiente da orde do día é unha moción que había sido presentada polo Partido Popular reconvertida en rogo non por capricho desta alcaldía, senón basándonos nas prerrogativas que así, ademais, teñen concedidas que pode facer esa reconversión, pero basado sobre todo nun informe xurídico que xa foi comentado e trasladado aos grupos da corporación en anteriores sesións plenarias, donde así se define cal
e o que sería unha moción, o que sería un rogo. Por tanto, rogo reconversión dunha moción presentada polo Partido Popular en relación ao abandono da zona rural de Vilalba. Partido Popular. Gracias, señora alcaldesa. Sí, dixo vostede, un informe xurídico, pero a última potestade é súa, señora alcaldesa, que iso non o dice. Dice que se apoia vostede na decisión de reconvertir as nosas mocións en rogo baseado nun informe xurídico do secretario. Por suposto, pero o informe do secretario dice claramente que a potestade última, a decisión última é de vostede, da señora alcaldesa. Acabe a frase porque parece que non quere nomealo absolutamente todo. Bueno, traemos a debate. Dixen que facía de feito uso da prerrogativa que tiña por ser a alcaldesa de facer esa reconversión. Vale, a ver se me pode empezar a contar agora o tempo para que non pase absolutamente nada. Bueno, traemos unha vez máis dende o Partido Popular de Vilalba, vémonos na obriga de chamar a atención sobre o abandono do medio rural por parte do Goberno Socialista de Vilalba, que non parece ser do seu interese, tampouco teñen previsto situalo dentro das súas prioridades. En xuño do 2021, este grupo presentaba unha moción con votación incluída, dende a que se instaba o equipo de goberno a adopción de medidas para potenciar o desenvolvemento do rural no noso concello, non só en vías de comunicación, senón tamén en servicios sociais e mesmo transporte. Sen embargo, pouca sorte correu xa que nos encontramos con non do Partido Socialista. Fai preto dun ano, exactamente o 24 de xaneiro do 2022, presentábamos novamente unha moción con votación incluída, onde volvíamos a insistir na necesidade latente de mellorar e de pôr en marcha medidas para revitalizar a actividade e o desenvolvemento das nosas parroquias. Sen embargo, para o equipo de goberno non debe ser ningunha prioridade o desenvolvemento das nosas parroquias, o arranxo e os servicios de calidade no noso rural. Comezarán coa súa retaila de desculpas por uns e por outros, sen embargo, queda patente que o rural esmorece día tras día. As vías municipais están en estado de abandono, non o digo eu, as imaxes, e como sabemos que son seguidores da conta do Partido Popular, así poden observalos dentro das imaxes das redes sociais, pero tamén, se se dan un paseo así escaso, que parece ser que non habitúan moito, se se dan un pequeniño paseo polo rural, o poden comprobar vostedes mesmos. De feito, as imaxes reflexan ese estado de abandono no que se atopa, e o que é peor. A señora Beleiro, a señora alcaldesa e o equipo de goberno parece ser que mira para outro lado. Engarzados e ocupados nas súas obra estrela. O despilfarro de recursos económicos de máis d'1 millón de euros na zona recreativa da Madalena, que pasará á historia como un parque de formigón. A prioridade para vostedes é cumprir os seus caprichos socialistas, que nin tan sequera son as promesas do seu programa electoral. Podemos proseguir cos seus compromisos incumpridos o pasado 29 de novembro do 2021. Fai máis dun ano, saía por unanimidade dos tres grupos unha moción proposta polo grupo do Partido Popular para levar a cabo un plan de sinalización que supostamente xa estaba en marcha, decía o señor Vidal por aquel entonces. Un ano máis tarde, segue como empezou. Sinais tiradas, rotas e mesmo inexistentes. Poderíamos falar das numerosas promesas que vostedes manteñen con diferentes colectivos e logo non cumpren, pero verdadeiramente caótico da súa nefasta xestión é que a día de hoxe as comisións das festas das parroquias seguen á espera de cobrar o que lles pertence. Temémonos que, heredando vostedes máis de 4 millóns de euros do anterior goberno do 2019, é dicir, do Partido Popular, a estas alturas do 2023, tambalean as arcas municipais. Non se entende que co esforzo que fan as comisións de festas, e de aquí, dende o Partido Popular, agradecemos o seu traballo, algunhas, un ano despois, aínda non recibiran absolutamente nada. Están pendentes de cobrar as subvencións nominativas que lles pertence do ano 2022. Hoxe, 26 de xaneiro de 2023, propoñemos unha iniciativa de impulso poñendo acento na situación da rede viaria municipal e chamamos a atención sobre o deterioro evidente que sofre como consecuencia do susodito abandono por parte do goberno do Partido Socialista.
Chega con dar unha pequena volta polas pistas rurais para ver que o estado destas vías empeza a ser un problema preocupante que exixe a adopción de medidas urxentes para a súa reparación e para calmar a onda de reclamacións e protestas por parte da veciñanza. É certo, e aí coincidimos, que a enorme lonxitude da rede viaria municipal, sendo o segundo concello máis extenso de Galicia, e a súa complexidade non fan doada, por suposto, a solución da problemática, xa que esta implica unha cantidade importante de recursos económicos, así como a racionalización dos mesmos para acadar un mellor rendemento. Parece que quedaron atrás os tempos en que se criticaban os rebacheos e se chamaba polo aglomerado en quente das pistas. Solución que resulta inviable polo seu custo no curto e medio prazo. E non queda máis remedio que combinar o aglomerado coa rexeneración e o rebacheo se se quere manter a rede viaria nun estado sequera razoable. Certo, como dicimos, que é preciso un esforzo económico grande, mas tamén que o mantemento dunha rede viaria decente resulta imprescindible para asegurar unha vida digna á xente do noso medio rural. E, por suposto, garantir a súa comunicación no núcleo urbano fundamental na estrutura económica do concello. A maiores, insistimos na necesidade de levar a cabo o plan de señalización aprobado por unanimidade e que non haxa parroquias de primeira e parroquias de segunda. Todas deben ser prioridades para este equipo de goberno. Ao igual que comezar cos estudos técnicos, xurídicos e económicos naquelas parroquias interesadas no suministro e abastecemento de auga. E non queremos esquecer un dos programas máis importantes iniciados polo anterior goberno e que tanta aceptación tiña nas casas-escolas, como era o xa denominado o rural máis vivo, tan reclamado polos veciños e que instamos ao equipo de goberno que o implemente canto antes. E xa para rematar, insistimos na necesidade de iniciar o expediente destinado a axudas económicas para a rehabilitación e mantemento das casas-escola nas diferentes parroquias, tan necesaria para os veciños que fan as actividades nas mesmas. Por suposto que tendemos a man e sabemos que todo é inviable facelo no mesmo ano e, por suposto, no mesmo momento, pero creo que é necesario chegar a acordos nunha iniciativa que o único que pretende é asegurar unha vida digna a todos os veciños das nosas parroquias, contando co seu apoio, máis nada e moitas gracias. Sí, señora Vázquez, estará vostede de acordo comigo en que a situación do Partido Popular e a de Vilalba Berta é semellante nesta legislatura. Ambas as dúas forzas políticas facemos oposición a un goberno minoría do Partido Socialista. Perfecto, ata aí todos de acordo. Cal foi a acción como oposición do Partido Popular, ou mellor dito, o resultado da oposición do Partido Popular nesta legislatura para cos investimentos no rural? 0 euros. Vostedes traen aquí moitas iniciativas, vostedes patalean, 0 euros. Arrincaron vostedes do goberno municipal. Contrapoñémolo co que conseguiu Vilalba Berta, exactamente na mesma tesitura que a vostedes, pero con, non sei, as contas se me fallan, 5 concelleiros menos. Pois vou dicir ano 2021, a primeira vez que o goberno minoría do Partido Socialista se dignou a negociar con algún grupo 800.000 euros de investimentos para as parroquias. Falta moito nas parroquias, somos moito máis críticos que a vostedes co que está facendo o Partido Socialista nas parroquias. Éramolo con vostedes tamén na anterior legislatura, pero ano 2021, dentro do malo, arrincamos 800.000 euros de investimento para as parroquias. Como? Visitando parroquia a parroquia, escoitando os veciños, vendo pista a pista e intentando ser o máis duros ao tempo que flexibles co goberno municipal para arrincar este investimento. Ano 2022, máis de 900.000 euros para 21 parroquias e ao mes de conseguilo, unha nova proposta de investimento de crédito por valor de 250.000 euros para cumplir cas necesidades daquelas parroquias que quedaron fora. Isto é a parroquia de Oleiros, isto é a parroquia de Belesar, isto é a parroquia de Noche, isto é a parroquia de Mourense e isto é a parroquia de Poizán. E outra parroquia máis, a parroquia de Vilapedre, que se ben si entrou neste acordo, non, ao noso xuízo, se viu beneficiada dun orzamento á altura do que a súa rede viaria necesitaba. Polo tanto, señora Vázquez, con isto eu creo que se di manifestamente todo. A oposición do Partido Popular non é útil, non sirve para a veciñanza. A oposición de Vilalba Berta é útil e sirve. Para rematar, outra cuestión fundamental, porque claro,
hai unha diferenza, iso sí que é fundamental, entre o Partido Popular e Vilalba Aberta, que o Partido Popular tivo durante prácticamente 40 anos a oportunidade de ter, ou mellor dito, ser o partido titular da Concellería con competencias en infraestructuras, con competencias nas parroquias. Nós non, nós simplemente estivemos un ano no goberno, pero xa nos pesa a nós, pero non tiñamos esa competencia. E nós lembrámonos moi ben do que facían vostedes cando estaban no goberno, e o que facían nas parroquias. E nós fiscalizábamoslo e criticábamoslo. Aquí, como se pode cambiar o que facían vostedes e o que fai o Partido Socialista? Pois voulle dicir exactamente co xeito de actuar que está a por de manifesto Vilalba Aberta na oposición. O que eu dicía antes, indo parroquia a parroquia, escoitando os veciños, establecendo unhas prioridades claras para cada unha destas parroquias e actuando. As pistas que máis o necesitan primeiro, as que máis nos o necesitan despois. Non hai outra, pero claro, iso implica unha cuestión ao noso xuizo fundamental. Falando en Román Paladino, mover o cu, falando en Román Paladino, traballar dentro e para as parroquias. Ese é o noso obxectivo e iso é o que nos vamos plantexar dentro duns meses nas vindeiras eleccións municipais. Por lo tanto, señora Vázquez, entendo a súa preocupación, entendo que vostede traiga a colación esta cuestión, entendo que antes das municipais vostedes hiperventilen moito coas parroquias, pero claro, isto é como que nunca foi animar o seu equipo ao campo e cando lle cerran o campo protestan porque non lle deixen entrar no campo. Claro, non é creíble. Mais nada, moitas grazas. Ola, moi boas noites a todos. Bueno, antes de nada, decir que realmente o que dice o Partido Popular teñen que saber todos os veciños que en toda esta legislatura se lles dixo aquí varias veces por miña parte de que propuxeran algunha pista novo rural e ao día de agora, de hoxe, estamos esperando que propuxeran algunha pista. Nos non nos sona ninguna, e máis, eu fixen esta oferta diante de todo o mundo e realmente a señora Sandra Vázquez debe estar moi ocupada na seu función de diputada no Parlamento Galego con un sueldo de 59.440 euros que teñen que saber casi 10 millóns de pesetas. Entonces, claro, ahora nos ven con isto, entonces non ten tempo a propoñer en ningún caso todos este tipo de cuestións das pistas. Alégrome moito do sueldo que cobra, se todo eso non teño por que negar. Pero, bueno, polo menos hai que traballalo e de vir aquí dicindo as cousas. Respecto ao tema das pistas, tamén hai que dicir unha cuestión. A aportación da Xunta este ano do Agader foron 99.000 euros para 1.500 km de pistas. Esa é a aportación da Xunta de Galicia que fai neste concello. E, polo tanto, é unha cousa verdadeiramente sorprendente. Eu penso que, evidentemente, que hai moitas eivas no tema das pistas e hai que recoñecelo por unha rede tan extensa como dixo vostede na súa intervención. Pero tamén non é máis que certo que nós tamén estamos facendo un investimento forte, pero sobre todo con unha deslealtad grande da Xunta de Galicia. Iso teñen que saber todos os vilalveses e vilalvesas. Ao día de hoxe, este millón que von aquí vostede, pois quédase curto, pero vou a ler un pouco, porque evidentemente sí que vai faltar algunha parroquia, vou lendo por parroquias os investimentos. As pistas que se fan Xoiván, A Granda e Cadavas. Torre e Insua, Igrexa a Torre, Marcelle, Sá, Marcelle desde Insua, Rebordaus, a Ponte de Sá e Alumuado na Coteuriña. En Árbol vanse adxudicar Espiñaredo, a lonxitude de Ben de Román, Moscarán, o Couto, Igrexa, Grandabella, o Fondal e o Barreiro. Tardade, Igrexa e os Tineos. Santa Valla, Millares, o Casal, a Ribeira, o Carrizo, a Besura, Vilasuso, Regovello, a Pereira, as Veigas. Colocáronse o tema de traída de auga para 95 puntos que está rematado con 13 km de tubería e además polo tema do IDAE que vostedes non presentaron ninguna axuda po IDAE, só foi unha de 39.000 euros pola Diputación, se puxo 104 puntos de luz novos na zona da Igrexa e na zona do Carrizo. En Sacobade, o Barral, os Muiños, Cabanas, a Fruixeira e toda a entrada que hai no Ventorro.
a parte alumeado en Camiño Vello, no Sisto, en Guadalupe. En a costa se van estar, porque hubo problemas coa empresa daquela, de Asfalgal, Os Acibros, Racamonde, Catadoiro, a Vesta da Riba, a Seara, Pardasalvas, Vilaverdín e Ventoselos, tamén. En Samarugo, Campo Maior, Portocego, O Palleiro, Cornide, Lobán, O Foxo, Corbelle. En Román, O Pedrouzo, O Carboeira, Fontemarín, O Pazo Igrexa, O Valiño, A Revolta, Bouzamelle e CPI Román, que eso está en aglomerado tamén en Quente. En Río Aveso, a Lugo 120, a Lugo P 6514, Sabugueiros, Villamartín, Carracelas, Vila Ester, Grandela, As Campelas e Igrexa e Fontebella, aparte de colocar 60 puntos de luz a maiores do tema do IDAE, que tampouco vostedes solicitaron e que foi por o tema do IDAE. Oleiros, se mete toda a pista que vai encima do tema da Diputación, desde a Panchista hasta o límite con Cospito, que en estas pistas colle Cabanas o Carboeira. Amañouse o barrio de Agadín tamén. En Nete Ladra, Carpaceiras, Ocurre, Lourixe, Aguiar, Abraña, Cabanas, Reboredo e o Caxigal. En Lanzós, Fonte Salgueiro, O Curadoiro, A Veiga, O Picouto, Muruxás, O Adro, Fontebella, As Penelas, Vilate. En Goiriz, O Picouto, Fontoira, Casas Novas, Vidueiros, Pumariño, Gouceira, Fonte Salgueiro, Ramalleira, Broz, Pista da Capela de San Adriana, Pista de Reboiros e Pista de Lagoeira e máis Casas Novas. En Distriz, Gondaísque, Mourense, Igrexa, Bustelo, Gondeboi, Fontedor, Fontechousa, Corvite, Escairo, a Igrexa de Mourense, Casas Novas, Grandisca e Os Curros. En Corbelle, Campelos, Fontebella, Carballal, O Foxo, Samarugo, Corbelle, Fornos. Carballido, Pico da Baixo, A Rega, As Muras, Lamelas, A Pedreira, Veiga de Ponte de Pena Grande. Codesido, Caldeirón, Fontebella, Ferreira de Suso, Ferreira, Rebordero, Casa Camaño. Por certo, Casa Camaño que tuveron 20 anos a unhas persoas ali incomunicadas porque non eran de seu partido. 20 anos, que non podían sacar nin a mai enferma. Eso sí que é gravísimo. O Cordal, a Torre que atravesa, además do alumeado de Buxibán. Seguimos. Boizán, Alba Noche, Penelas, Louseira, Carral Maior, Marcelle, o Iglesiario, Casas Novas e Amarigo, e Belsar, Igrexa, Len, Penarredondo e As Forcadas. É dicir, todo isto son as pistas que se están facendo, que se fixeron e que xa se van a adjudicar outras. O día de hoxe hai 4 empresas traballando facendo pistas no Concello de Vilalba. O que pasa é que vostede nin se preocupou de saber cales son as empresas. Dígame onde están traballando hoxe. Dígame en que parroquias están traballando estas empresas. Porque estánse facendo un número importante de pistas. Aquí vai máis de 1 millón de euros, máis de 1 millón de euros en pistas, e vostedes non aportaron absolutamente nada. Entón, usted poden dicir que non se fixo traballo ningún. É que vostede sabe que fixo unha pista na torre que desapareceu, no río, que non se pode pasar, ou non se acorda. Ali non aparece esa pista, Esa está, se puxo por arriba dun río, está desaparecida, que non se pode pasar. Entón, dicir, aquí van máis de 125 pistas que se están a facer. É dicir, temos que tirar de 4 empresas que se adjudicaron, evidentemente, os traballos se van a adjudicar por o plan único outros 280.000 euros, a parte das xestións que se fixo ca Diputación, ca carreteira da estrada de Lanzós, que xa me parece que se vai a mañar, e tamén a límite de Cospeito, que vai desde San Xurxo hasta o límite de Cospeito. É dicir, é todo isto con 98.000 euros aportados este ano pola Xunta de Galicia e o ano pasado outros 93, con 180.000 euros que non se aportaron da Xunta de Galicia, se fixo todo isto. Quere vostede dicir
que a deslealtad máis grande que pode haber cos vilalveses é a Xunta de Galicia. E vostedes non presentaron absolutamente ninguna pista. É máis, o dixen aquí, e un día, está aquí Agustín, que dixo de facer o alumiado da Coturiña en Insua, que eu descoñecía que había unha subvención que vostede nos ocultou, e que se fixo igual. É dicir, é que vostede chegou aquí e ocultou tamén. Entonces, cando se nos dixo do tema ese, se fixo sin problema ningún. Entonces, o que dice o Partido Popular que non se está facendo nada, pois, dígame ahora onde están traballando estas empresas. Aquí vai un investimento de máis de 1 millón de euros. Entonces, evidentemente que ojalá tuéramos moitos máis cartos para facer e se pudera chegar a moito máis sitios, pero é complicado e tamén temos que dicir que todas estas pistas vostede as ten aprobadas en proxectos. O que pasa que nin as mira, non mirou nin os proxectos, nin se preocupou deso, nin cando están axudicadas, que están en licitacións do Concello, tanto en contratos maiores como en contratos menores. Tampouco se preocupou absolutamente de nada, porque o único que preocupa é cousas no aire. Entonces, vostede, claro, é lógico, non traballa no Concello de Vilalba, o único que vai sacar vídeos dicindo tonterías por aí, dicir, esta pista ten un bache. Claro que teñen moitas pistas baches. Se só fora unha, eu tiraba fuegos. Claro, para que vostede, o único que ven aquí é dicir, é que aquela ten un bache, a outra ten un bache. Claro, é que é lógico, como non vai ser. Despois, a elaboración dun proxecto de abastecimento de auga. Eu podo estar de acordo, pero, ademais, que xa se contei o de tema de Santa Valla, pero mandouse Augas de Galicia unha memoria por 3,5 millóns de euros, que claro que é necesaria para Vilalba. Ao día de hoxe me parece que tampouco hai resposta da Xunta de Galicia, que a Xunta de Galicia ni se sabe ni se lle espera neste Concello, evidentemente. Despois, a aposta de señalización. Penso que ten razón, o Partido Popular, non hai por dicir, se fixo en Santa Valla, e irase facendo as parroquias según se poida facer. Sí, pero, bueno, é que é un robo. E, por outro lado, as axudas económicas que se fala das escolas. Tamén se está revalorizando o patrimonio do Concello, estáse dando subvencións ás escolas habaneras que realmente o Partido Popular as tiña abandonadas. Estáse en Carballido, botouse en Santa Valla e tamén se está facendo en Tardá. Polo tanto, todo o que dixo vostede realmente, salvo que dicindo que se gastaron unha serie de cartos nunha serie de instalacións. Non, para que... Bueno, señora alcaldesa, debería poñer un pouquiño máis de orden, sobre todo cando se falta o respeto, literalmente, que foi o que fixo o señor Fernández. Hai que caer bastante baixo. O señor Fernández sí que caeu bastante baixo. A verdade é que sí, cando vostede cobra un horario público deste Concello, cobra vostede un soldo público, deixou a súa entidade privada, a súa empresa privada, para cobrar un soldo público. Ben, vostede ten que caer tan baixo, porque non sabe contestarme a miña moción, por iso ten que caer vostede tan baixo. Dice vostede que lle parece pouco 1 millón de euros. Estamos abertos a que vostede o incremente sin problema ningún, de verdad. Dice que a retaila que vostede empezou aquí a falar da mitad dos camiños, mitad deles están sin executar. Eso, por si acaso, dice vostede que eu non estou ao corriente. Ao mellor aquí pasei un pouco máis polo rural que vostede. Eso, segurísimo. Mire, se quere falamos da pista da Torre, do escombro que levou vostede para ali. Se quere falamos cando queira. Mire, aquí traíamos un plan xeral de actuacións. Vostede empezou cunha retaila porque non ten ningún plan xeral para traballar no rural. Mire, hai unha cousiña que se lle olvidou, e só teño aquí o ano 2022. Moitos dos datos que vostede deu, e voulle dicir máis, está financiado pola Xunta de Galicia no ano 2022, o Plan Marco de Camiños Municipais, apunte que igual ten mala cifra, 115.157 euros. Apunte, mantemento e melloras das vías que comezou vostede para Nete, Insua, Torre, Corbelle, Alba e Codesido. Apunte que lle faltalle bastante información. A verdade é que sí. Mira que tuvo que caer bastante baixo vostede para falar de soldo. Falamos cando queire. E tamén falamos da perda de subvencións que teñen vostedes. Pero deso vou non falar un poquinho máis tarde porque teño que contestar ao señor Renda. Porque, señor Renda, volva a xurdir
este pacto, este amor, non sei como diría, entre Partido Socialista e Vilalba Berta. Sabe vostede que se acercan as eleccións municipais e volve outra vez o agarimoso relato entre Partido Socialista e Vilalba Berta. Señor Renda, pero vostede no último pacto co Partido Socialista esqueceu as sete parroquias. Mira, se esqueceu bastante, que hasta se esqueceu ahora mismo para numeralas. Voullas dicir para que tamén, si quere, poda apuntar. Belesar, Boizán, Ourense, Noche, Oleiro, San Covade e Xueixo, 0 euros, e Vilapedre, 6.000. Pero mire, outra cousa para contestarlle ao señor Fernández. Dice, na última sesión plenaria este grupo municipal presentaba unha pregunta en relación a algunhas parroquias que quedaban sin ningún tipo de execución. Vostede hoxe chitón por resposta, porque non ten nada, absolutamente nada que contestarme. Pero mira, do rural máis vivo, que? Que falamos? Nada, porque non temos nada que contestar. Temos aquí numerosos. Mira, levo un día a pasear por calquera das parroquias que lle podo dicir eu absolutamente onde están cada un delas. Pero agora vamos falar, de verdad que deberían caerche a cara de vergonza cando falan salen, claro, porque non son capaces de rebatir, entonces teñen que sacar as medios de comunicación, da perda da subvención da Rúa do Calvario. Teño ocasión, é que non sei como non teñen vergoña, de verdade non sei como teñen vergoña de perder unha subvención pola súa nefasta xestión, porque sabe vostede que perderon esa subvención de 195.609 euros con 37, basicamente a perderon porque non tuveron as certificacións de obra en tempo, é dicir, non remataron a obra en tempo. O resto dos concellos si souperon, xa remato, señora alcaldesa, o resto dos concellos si souperon facer a súa labor e vostedes non, por non falar da nefasta xestión da obra da Rúa de Migración que perderon 50.000 euros, ou mesmo da nefasta xestión da renuncia de 2.500 euros. Señora Vázquez, comete unha e outra vez o mesmo erro. Fixo moito nesta legislatura e sempre lle contestou basicamente o mesmo. Non hai ningún matrimonio de conveniencia ni ningún pacto. Hai unha forza política que está na oposición e que fai política útil. Sabe que significa política útil? Política útil significa fiscalizar, política útil significa propoñer, e política útil significa ter a cintura suficiente para chegar a acordos con quen non pensa con a él en beneficio da veciñanza. Esa é a fórmula que nós temos para facer oposición e é, humildemente, a fórmula que aspiramos a aplicar nun goberno municipal dentro duns meses. E fíxese vostede, creo que o Partido Popular e o Partido Socialista teñen máis coincidencias que a Vilalba Berta e o Partido Socialista. E voulle enumerar algunhas. O Plan Xeral de Ordenación Municipal está en que punto, señores do Partido Socialista, señores do Partido Popular? No mesmo. O Partido Popular tiña nun caixón o Plan Xeral de Ordenación Municipal como o ten exactamente nese mesmo caixón o Partido Socialista. O centro de día. Señora Vázquez, que similitudes hai entre o Partido Popular e o Partido Socialista ao respecto do centro de día? Quere que yo diga? A mesma. O Partido Popular decía que non se podía facer o centro de día porque lle facía a competencia aos centros de día de Begonte, de Abadín e de Cospeito. O Partido Socialista dice que non se pode facer o centro de día porque a Xunta non pon un peso. Cando lle dicimos que poña un peso a Deputación como pon nos restantes concellos socialistas, dicen que a Deputación xa non pon pesos para o centro de día e residencias públicas, e despois atopámonos con que o Concello de Guitiriz inaugura unha residencia pública. A redacción do Pexón, o centro de día, señor Vidal, estou intervindo eu, o polígono industrial, tamén hai bastantes similitudes. Esa última fase que non acaba de arrancar os orzamentos, e que son tan diferentes que gobernan cos seus orzamentos, non haberá tanta diferencia de modelo. O contrato do lixo, entendemos que, ao respecto do contrato do lixo, o Partido Popular e o Partido Socialista tamén teñen moitas similitudes, tantas que o Partido Socialista nin tan sequera o quere renovar. Tanto lle gustaba o establecido no contrato do lixo que nin tan sequera o quere renovar. Creo que van aproximadamente 30 meses. Interviña agora, interrumpíndome o señor Vidal, pois que me interrumpa tamén ao respecto do que está pasando con eses 30 meses de retraso na renovación dese servizo ao noso xuízo fundamental. Pero que hai moito máis. Está a política interna deste Concello, réxime de persoal, réxime interno, a relación de postos de traballo. Claro, eu sempre o digo e gústame poñelo de manifesto. Sempre se dixo aquí tradicionalmente que a política de persoal e de contratación do Partido Popular era caciquil. Bueno,
toda vez que non se tomou a consideración de tocar ninguna soa coma por parte do goberno do Partido Socialista, entendo eu que hai similitudes, entendo eu que será tamén caciquil. E remato, señora Veleiro, moitas das cuestións que pon en riba da mesa o Partido Popular, dende as nosas diferenzas, lóxicamente, son certas. Son certas porque nós tamén visitamos as parroquias e nós tamén as escoitamos. Tiveron vostedes nesta legislatura, e remato, a oportunidade Bueno, respecto ao tema do sueldo, cobro 23.000 euros brutos e cobro 1.200 euros líquidos, non teño por que ocultalo, é público como o seu sueldo aquí. Mira, non me cae ni a cara de vergonza, e sobre todo cada un cobra xa allí, que ojalá puderamos cobrar todos o mesmo que cobra vostede, pero tamén usted ten que facer o traballo que ten que facer no Concello, tamén hoxe tamén está cobrando aquí. Eu non, porque teño dedicación exclusiva, pero usted non, claro. Pero despois, outra cuestión a maiores por favor, pero non me interrumpa, que eu non me interrumpa. Por favor, fago unha chamada global á orden. Ten a palabra o señor Fernández. Do que dixo de subvención é moi grave. E vou dicir por qué. Porque a Xunta de Galicia non respostou esa subvención ao día de hoxe. Está dicindo que se perdeu. Co cual, vostede se requireu a Xunta de Galicia por parte deste Concello o outro día o tema por parte cos informes correspondientes que conteste esa subvención. Vamos a ver, está interrumpindo, pero usted ponse nervioso, usted está dicindo que olla o expediente, está dicindo que se perdeu unha subvención, é moi grave. Dixen que non se contestara e que vamos ir ao contencioso porque fala do 60%. Si, por eso, xa lles dirá a vostedes que vostede é unha desleal co Concello de Vilalba e cos vilalbeses. Tan desleal que é que defende que se queira perder esa subvención. Non sei como pode ser vostede candidato á alcaldía de Vilalba, sinceramente, con esta deslealtade. Eso o podo dicir claramente, como pode dicir vostede que non merezco apenas de ser concelleiro, eu podo dicir. Respecto desto, vostede dice, o do Agader, mira que aportou. Si é certo que as pistas que vostede dixo son realmente esas poucas pistas. O resto ou non aportaron absolutamente nada. E máis, vostede nos presupostos non fixo nada, nin para o tema de Vilalba. Que propuxo para traer aquí? Que convenios se firmaron nesta legislatura? Ningunha. Porque aquí se están facendo obras, sobre todo, porque se están conseguindo fondos, dos fondos europeos, que vostedes non foron capaces de conseguir nada. Conseguimos máis de 800.000 euros no IDAE, e vostede era concelleira, e non pideu nin un solo IDAE. É dicir, podíamos ter electrificado, no sentido de nova LED, todo o casco urbán, pero é que vostede ni se preocupaba deso. É dicir, claro, co tema de senadora, despois pasa facendo a goma para o tema de diputado, unha cousa e outra. Aquí están as pistas, vostede lea os proxectos, que non lee absolutamente nada. E iso é o peor que lle pode pasar a unha persona. Non é un ataque personal, señora. Vostede ten súa responsabilidade. A ver se se entende de mirar os proxectos. Perdón, un segundo. Claro. Fagolle unha chamada á orden, señora Vázquez. Está interrumpindo, ten a palabra. Sí, por suposto. Xa debatido este punto da orde do día. Pasamos ao seguinte punto do orde do día, porque ao ser un rogo non se produce a súa votación. Moción reconvertida en rogo de agrupación de Vilalba Berta relativa á creación dun rexistro municipal de bens susceptibles de ser protexidos e postos en valor. Vilalba Berta.
Sí, no. Escoítase, sí? Sí, nada, para a información da veciñanza, simplemente que caeu auga antes sobre a iniciativa, esperemos que non sexa un mal presaxo, e tiñamos a iniciativa a remollo. Ben, Vilalba, señora Veleiro, ten unha mamo a menos. Atopábase no lugar da Costoira, Camiño Real en Belesar, e nin estaba delimitada polo Concello, nin aparecía nos mapas da Xunta de Galicia. Unha máquina que traballaba nunha plantación de eucaliptos acabou con ela. Dende o Grupo Municipal de Vilalba Aberta entendemos que o primeiro que teñen que facer os concellos e as entidades municipais é inventariar todo tipo de ben susceptible de ser protegido. Falamos das mámoas, falamos dos muiños, falamos de pontellas, falamos de muros, a xunta seca, falamos de fontes e xeolocalizalas. De seguido, debe o Concello pasarlle a información á Xunta de Galicia e que esta a recolla nos seus planos para, por último, informar ás empresas madeireiras. En este senso, a presente iniciativa, unha iniciativa que presentamos como moción, vostedes decidiron transformala en rogo, polo tanto os veciños e veciñas non saberán o que vostedes opinan da mesma, é un paso adiante, en definitiva, co que urximos o seu goberno á creación dun rexistro de bens susceptibles de seren protegidos e que se preste tamén atención, especial atención á hora de autorizar a saca de madeira. Porque non o dicimos só en Vilalba Aberta, a mesma lei de patrimonio sitúa os concellos, como antes dicía, como responsables últimos da protección do patrimonio do seu territorio e que, no seu caso, manteñan informada a Xunta. E que camiño a seguir propoñemos en Vilalba Aberta? Pois o camiño que siguen outras entidades municipais que si fan os deberes a este respeito. O traballo de inventario realizaríase co apoio dos planos catastrais, de ortofotos e doutras referencias cartográficas dispoñibles. Esta selección daría como resultado un mapa no que se recollerían todos os elementos que se catalogarían e tería que ser revisado por persoal designado polo Concello de Vilalba. A continuación, realizaríanse diversas reunións con persoas designadas polo propio Concello, coñecedoras dos distintos lugares. Estas persoas servirían de apoio ao traballo de campo e os técnicos terían a última palabra na elaboración deste inventario. A última fase destes traballos sería o da entrega definitiva do inventario, que incluiría, ademais, a impresión de planos e fichas individuais de cada un dos elementos inventariados. Por facer unha analoxía, o Concello de Vilalba xa fixo algo parecido na presente legislatura. O que se fixo co plan de camiños ben pode servir de exemplo para o que, dende Vilalba Aberta, propoñemos para este tipo de bens. Entendemos que o Concello non pode eludir as súas responsabilidades e entendemos que todos os grupos aquí representados deben asumir. Mais nada e moitas grazas. Ben, moitas gracias, señora alcaldesa. Bueno, como parece que o clima electoral empeza a ferver tamén nesta sala, permítame unha precisión de todos os grupos aquí presentes, de momento único que ten designado oficialmente o seu candidato á alcaldía de Vilalba é o Partido Popular, e recai esa honra na miña compañeira Sandra Vázquez. Obviamente, o povo de Vilalba dará ou quitará bazos a uns e a outros, pero me dá a impresión que pola dureza con que é recibida polo señor Fernández e tamén polo señor Renda, se aplicamos aquelo, dime de que presumes, te diré de que careces, creo que a nosa elección vai por bon camiño. Despois, en relación coa moción, a ver, señor Renda, permítame, dende o respeto e dende a retranca, que lle faiga unhas preguntas. A primeira, pero como ten vostede a ousadía de traer a este pleno unha iniciativa como esta, que está pedindo algo a un equipo de goberno que xa o ten todo feito ou ten todo absolutamente previsto? Dígame, señor Renda, como é tan insensato para traer a debate unha iniciativa cando lle dá a gana a vostede e ao seu grupo sin pedirlle permiso ao equipo de goberno para debatila cando o equipo de goberno lle convén?
E dígame, señor Renda, pero home, como se lle ocurre a vostede saturar, encher o pleno con iniciativas propias, con iniciativas de Vilalba Aberta, sin deixar sitio para inxente morea de iniciativas que trae o partido do equipo de goberno a este pleno municipal? Dito eso, señor Renda, permítame dicirlle que, en canto a iniciativa que presenta, eu distinguiría unha parte teórica e unha parte práctica. No aspecto teórico de enunciado da proposta de Vilalba Aberta, nada que acotar, estamos plenamente de acordo e parécenos perfectamente ben suliñado e parécenos perfectamente aceptable todo canto se solicita a creación dese registro, a protección do patrimonio. Sería formidable que o Concello tuvera ese mecanismo e esa ferramenta para poder realizarlo. Non vou dicir que apoyamos a iniciativa, porque, como xa dixo a señora alcaldesa, ao transformarse en rogo non hai votación, pero sí que a suscribimos íntegramente. Dentro do punto de vista práctico, tamén unha breve precisión. Dubido moito de que vai ser a resposta do equipo de goberno, porque xa vemos que este equipo de goberno é capaz de dicir unha cousa e exactamente a contraria, e tamén de facer unha e a contraria. Acabamos de ver, fai un momento, con unha petición de comparecencia que presentamos, que se escandalizaba a señora portavoz do Partido Socialista porque fóramos quen de presentala e de pedir explicacións a ese respecto. E acto seguido, o propio Pleno do Concello, en votación unánime, incluindo tamén o voto a favor do Partido Socialista, pois admite esa comparecencia e, polo tanto, a realidade. Co cual aquí pode pasar calquera cousa. Eu entendo que seguramente, desde o punto de vista práctico, ten máis dificultades porque implica un traballo complexo, implica un custe económico elevado. Incluso, eu lle vexo outra cuestión, que estamos incidindo no tema da asunción de competencias impropias por parte dos concellos. É certo que en moitos casos non queda outro remedio, pero tamén é verdad que é unha cuestión que hai que valorar con cuidado, máxime cando moitas veces desde os concellos tamén nos queixamos, e con razón, da insuficiencia da financiación que debera de corresponder ás corporacións locais. Por eso, eu entendo que o equipo de goberno pois terá que incluir dentro das súas prioridades de actuación o orden no que coloca esta iniciativa que vostedes presentan, pero, tendo o punto de vista da teoría, teñen todo o noso recoñecemento e apoio, siquiera sexa moral. Ben, bueno, esta iniciativa que propón Vilalba Aberta, pois ao final fai unha serie de referencias á Lei de Patrimonio de Galicia, pero obvia que a Lei de Patrimonio de Galicia, no seu artigo 28, di que é unha competencia exclusiva da Xunta de Galicia e, por tanto, creemos que sí, que se establecen unha serie de obrigas e menciónase, como di a propia moción, pois que os concellos teñen a obrigación de conservar o patrimonio, pero o seu patrimonio propio, igual que tamén o teñen aqueles particulares que teñan unha finca, no suposto que plantea o señor Renda, o particular dono desa finca, onde este un ben destas características, tamén ten unha obriga para o cuidado desa finca. Eu creo que é unha idea que podería estar moi ben, pero creo que ningún concello ten recursos suficientes para levar a cabo unha tarefa deste estilo. Decía o señor Renda que había moitas entidades locales que si o facían. Eu gustaríame que me mencione algunha, porque creo que é unha tarefa, primeiro, para que os concellos son manifestamente incompetentes. Segundo, como non teñen a competencia, tampouco van a ter os recursos para facelo. Terceiro, este inventario de bens atribúello a propia norma á Xunta de Galicia. Hai un catálogo que no visor de mapas da Xunta de Galicia pode ver vostede o catálogo destes bens protegidos, e creo que
o que plantea Vilalba Aberta é pouco máis que un brinde ao sol. O Concello carece de medios, e carece de recursos, e carece pois da competencia. Compartimos pois a preocupación por conservar o noso patrimonio, como non pode ser de outra forma. Tomamos nota da petición de Vilalba Aberta, pero sin poder ir moito máis alá, porque nin o Concello ten, como digo, a competencia, nin ten os recursos suficientes, nin ten os medios para poder facer algo deste estilo. Lamentamos esta situación, pero entenderá o voceiro de Vilalba Aberta que levar a cabo unha tarefa deste estilo coa extensión que ten o noso Concello e, sobre todo, pois respecto a unha mámoa ou a calquer ben que por si non sexa visible a simple vista, pois é unha cuestión que excede do que pode facer un Concello das características deste e co orzamento que ten este Concello. Ben, recollendo as intervencións, comezando polo final e tamén con un toque de humor. Señor Bamonde, descoñezo. De feito, ata o sábado creo que non saberemos nada. Facemos unha asamblea aberta, a participación da veciñanza, quen será o candidato ou candidata de Vilalba Aberta. Pero o que lle podo asegurar é que ese candidato ou candidata respetará profundamente a señora Vázquez, pero non terá ningún medo en debater e confrontar con ela. E máis, ese candidato ou candidata entendeu que estará de acordo en traballar daqui ás vindeiras eleccións municipais por derrotar políticamente a señora Vázquez e arrebatarlle a posibilidade de ser alcaldesa. Por lo tanto, nese senso, señor Bamonde, creo que Vilalba Aberta demostrou sempre a súa valentía e as súas ganas de confrontar democráticamente con todos aqueles que lle contrapoñen un modelo de concello alternativo. Ben, en relación coa iniciativa, lóxicamente, toda vez que non se vai votar, entendemos que nos queda a suxerir ao goberno e, recollendo tamén o que dixo o señor Arrouco, entendemos que de aquí a final de legislatura a posibilidade de que o Concello de Vilalba dea inicio a estes trámites non vai estar na folla de ruta do goberno municipal. Neste senso, o que nos queremos poñer de relevancia é que a vontade política ás veces di moito. O Concello de Vilalba non ten medios actualmente e niso concordamos, pero hai que tamén buscar as causas polas cales o Concello de Vilalba non ten medios e polas cales, se o Concello de Vilalba quixera facer un exercicio destas características, tería que recurrir, como se fixo, co inventario de camiños, á contratación dunha empresa privada. Polo tanto, non concordamos co que di o Partido Socialista e como antes dicía, falaba o señor Bamonde de clima electoral, non nos queda outra que guardar nun caixón esta iniciativa e defendela na vindeira campaña electoral para que os veciños e as veciñas poidan establecer as diferenzas tamén entre os grupos. Sempre dicimos que en política municipal, máis que o ideolóxico, que é importante e hai que telo en conta, o importante son as prioridades, as diferenzas son as prioridades. E creo que o mandato 2019-2023 do Partido Socialista o puxo de manifesto. O Partido Socialista na pasada campaña electoral dicía unha serie de cousas, establecía unha serie de prioridades e con esas prioridades presentouse e conseguiu a confianza dos veciños e das veciñas. Que pasa? Que cando tocou gobernar esas prioridades mutaron, entón hai unha serie de veciños e veciñas que están amosando, entendemos que amosarán tamén na cita cas urnas, a súa franca decepción con este cambio. Nos o que vamos intentar é, enarbolar a bandeira das prioridades neste senso, na liña do que nos está a marcar a veciñanza. Hai veciños e veciñas que consideran, e remato, que a conservación do noso patrimonio é unha cuestión fundamental e que debe pôr en valor o Concello, e neste senso aspiraremos a facela posible a partir de maio do 2023. Gracias, señora alcaldesa. Moi brevemente, reafirmar o dito antes de que suscribimos plenamente o propósito da iniciativa. Tamén, decir, que comprendemos, pois, efectivamente,
o sentido de prudencia e de priorización do equipo de goberno e esperar que no menor tempo posible puidera ser efectiva unha realidade como a que vostedes propoñen. Para rematar tamén outra pequena brincadeira, o señor Renta dice que non lle ten medo a señora Vázquez. Oiga, nosotros non presentamos candidatos para asustar e para meter medo, presentamos candidatos para convencer e acadar o máximo de votos posible. Esperamos que así sexa. Insisto, el pueblo soberano tendrá la razón. Ben, bueno, pouco máis que engadir, pois reafirmar no que dixen na miña intervención anterior. Compartimos, pois, sin duda que a preocupación por o patrimonio que temos, pero entendemos que non é unha competencia do noso Concello, que non contamos con recursos e que non temos medios ou temos que priorizar outras actuacións frente a esta. Eu gustaríame tamén pois facerlle ao señor Renda unha pregunta que non me contestou antes, pero trasladolle outra nova porque creo que é interesante para todos os veciños que conteste isto. Cando o señor Renda fala de priorizar, pero sitúa sempre todas as iniciativas no mesmo nivel, todo é prioritario para él, pois non sei o que entende por priorizar. Eu, sin duda, calquera persoa, calquera dos que estamos aquí ou dos que están fora, calquera sería un gran alcalde se os recursos do Concello ou os recursos dos que dispón fosen ilimitados. O problema está cando hai que destinar os recursos escasos a atender aquelas situacións que son máis acuciantes ou máis necesarias. E, nese sentido, pois, a intervención que fixen creemos que sí, que é unha cuestión que hai que abordar e que é interesante, pero, dende logo, non corresponde ao Concello, nin creo que se puderan destinar recursos públicos a este fin, porque non é unha competencia municipal e temos bastantes outros asuntos que atender aos que destinar recursos. Pasamos ao seguinte punto do orde do día. Onte foi rexistrada unha moción do Partido Popular pola vía de urxencia sobre o servicio de atención temperá, pero antes temos que pasar a votar a ratificación da inclusión na orde do día desta moción do Partido Popular sobre o servicio de atención temperá no Concello de Vilalba. Así que votos a favor de que se inclúa esta moción de urxencia. Todos. Es que no levantasteis la mano. Ben, pois entonces pasamos ao seguinte punto da orde do día, moción do Partido Popular sobre o servicio de atención temperá no Concello de Vilalba. Sí, gracias, señora alcaldesa. Bueno, pois, escoitaseme. Sí, escoitase, sí. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, pois a urxencia ven motivada para que o pleno maniféstese sobre un tema de tanto calado como a repercusión que teñen os problemas e o mal funcionamento do servicio de atención temperá sobre as familias beneficiarias do mesmo. Solo o termo atención temperá e o servicio xa é suficiente motivo de urxencia, pero tamén temos que aclarar que con data 5 de decembro de 2022 este grupo solicitou o expediente e ata o 24 de xaneiro, é dicir, o martes, o mediodía, non se nos foi entregado. Polo tanto, non tuvemos tempo a repasar a documentación. Así e todo, podíamos haber presentado a moción hoxe pola tarde e tuvemos o detalle de mirar como poidemos a documentación e registrala ontes o mediodía. Penso que está suficientemente motivada a urxencia. Podería seguir, non? Non, pero como decía que motivaran a urxencia, ou estou no meu tempo de intervención, era porque non... Vale. Bueno, pois en primeiro lugar... Vale, pois perdone. En primeiro lugar,
lugar, queríamos facer unha mención especial a esas nais e pais, esas familias que dedican as 24 horas do día, os 365 días do ano, o cuidado de nenos e de nenas a que lles tocou vivir unha realidade moi distinta. Desde aquí o recoñecemento a cada unha delas. E como me dixo a nai dun neno autista que é beneficiario deste servicio, eu son para meu fillo 24 horas 7, é dicir, 24 horas os 7 días da semana. Todos coñecemos o que é o Servicio de Atención Temperá, pero compre lembrar que é, o que é o Servicio de Atención Temperá para entender tanto a urxencia que a señora Marta Rouco antes noutra intervención dixo que non entendía que viña, tanto como eso como o sentido non da propia moción. O servicio implica o conxunto de intervencións dirixidas a nenos e nenas de 0 a 6 anos e as súas familias e a súa contorna con fin de dar resposta ás necesidades temporais ou permanentes dos nenos con trastornos do desenvolvemento ou risco de padecelas, para facilitar o desenvolvemento da súa autonomía personal e inclusión social. Estamos a falar, señores, de autismo, trastorno por déficit de atención con hiperactividade, discapacidade intelectual, retraso global do desarrollo e un montón de trastornos máis. Ao redor de 40 nenos en Vilalba precisan deste servicio. No pleno do 24 de novembro, a señora Marta Rouco facía gala de ser o equipo socialista o responsable de haber creado este servicio de atención temperá e que gracias a este equipo nenos e nenas xa non iban nin ao ULA nin ao Servicio de Atención Temperá de Mondoñedo. Agora, pais e nais chaman a todas as portas para poder retornar a esos servicios de calidade que aquí vostedes non lles están a dar. Escoceu, señora Rouco, contar que no mes de agosto saltáronse o convenio, porque o convenio di aquí, literalmente, que a prestación de servicio deberá realizarse sen interrupcións durante o período subvencionado en horario de mañá todos os días hábiles da semana e, ademais, 2 días pola tarde. E deron vacacións no mes de agosto. Esqueceu tamén, señora Marta Rouco, quizá non o sabe o mellor, pois mire, xa así se entera. Comentar que levaban xa meses dando un servicio deficiente, cambio de personal aos 6 meses, seguido de marchas continuas de profesionais en reposicións das prazas vacantes, primeiro fisioterapeuta, logo terapeuta ocupacional, logo logopeda, deixando o servicio resumido a atención da psicóloga os venres. E despois de ver as facturas, nin as contas non salen. Vendeu un servicio para a foto de prensa, pero pasoulle, señora Marta Rouco, como os filtros do Instagram, que o que vendeu nada tiña que ver coa realidade. Nais e pais coinciden todos no mesmo, as nais e os pais, non o Partido Popular, un profundo descontento co servicio, e vostede sabe o porque reunirse a finales de ano con esos pais, pero xa a finales de ano había rematado o servicio. Para que se reuniu? Bueno, pois para facer o que vimos hoxe durante todo o pleno, para botarlle a culpa á Xunta de Galicia, que é o que fai vostede. Mire, a Xunta de Galicia que concedeu unha axuda de 130.447 euros, é dicir, casi 22 millóns de pesetas para os concellos, para as agrupacións. Está aquí, señora, porque a sempre nos acusa de mentir, está no convenio, a subvención que recibiron. Mire, anticiparonlle casi 70.000 euros. Non me interrumpa, por favor, que xa sei que non quere escoitar. E vostedes e os outros concellos o único que xustificaron foron 36.913. Os números falan por si solos. Si, xa sei que aburro moito e que este tema aburre moito. O seu lenguaxe corporal xa di todo de vostede, señora Marta Rouco. Foron as familias as que nos fixeron chegar as súas queixas. Queixas dun grupo de familias que quizás son minoritarios para vostede, pero non para este grupo. E esos nenos, esas nenas, esas familias son tan vilalbeses como o resto. A diferencia é que a situación de especial vulnerabilidade fainos, precisamente, ser máis sensibles con eles. Estas familias que ian ao ULA ou ian a Mondoñedo e nas que recibían, ademais, un servicio continuo, ininterrumpido e de calidade, viron en cuestión de meses como os seus fillos non recibían ese servicio que é tan vital para eles, xa que afecta directamente o desenvolvemento destos nenos e destas nenas. E, polo tanto, non se pode permitir perder ningunha soa das sesións. Cada sesión perdida son pasos cara atrás no seu desarrollo. Advertíronlle a vostede o Concello os problemas relacionados coa prestación, a necesidade de ampliación dunha aula, o arranxo dun columpio, material para as clases e moitas outras máis, pero do mesmo xeito que ocorreu coas obras do auditorio, señor Vidal, a ver cando vai arranxar aquelo, seguen un ano despois á espera. Señora Marta Rouco, coa súa mala xestión, parindo un mal servicio, vostede é responsable de que estas familias nin teñan servicio, nin en Vilalba, nin que podan voltar a onde si recibían unha atención de calidade. Mire, para crear un servicio así era mellor que non creara nada. Agora o Concello de Xermade o encargado da xestión e, polo tanto, lavarase as más, mostrando unha vez máis a súa falta de xestión e, neste caso, tamén a súa falta de sensibilidade.
A mesma falta de sensibilidade que atopamos noutros concelleiros, como xa comentei nunha intervención anterior, que para eles pois tampouco existen actividades nin culturais, nin deportivas, nin de lecer, que de ninguna maneira, señores concelleiros, han incluído estos nenos nas súas actividades. Failles gracia e ríense. Desde logo, que pouco respeto que lle teñen as familias de Vilalba. Non existe Nadal, non existen festas acuáticas, nin teatro. Non me interrumpa, señora Marta e señora alcaldesa, podería respetarse o meu turno? O seu turno, perdón, é que ninguén se estaba reindo. Volva a pulsar, por favor, señora Fernández. Nenos, nin festas acuáticas, logo. Teatro, cine, non. Bueno, os pais e as nais que están a escoitar sábeno e precisamente reclaman iso para os seus fillos con todo o dereito do mundo. Ademais, isto non é só responsabilidade da señora Marta Rouco, senón tamén dos que acabo de nombrar aquí diante. Onde están esas familias para o Concello? Dígame onde están. Saben onde están? Voullo dicir eu. Na súa casa, que é o espacio asignado polo Concello este equipo socialista, mesmo espacio que asignan a maiores e ao rural. E tamén, agora, por desgracia, a estos nenas. Isto é o ansiado cambio da esquerda do Partido Socialista. E no canto, ademais, na política social foi converter o rural máis vivo no rural máis morto ou converter este concello nun concello pechado para maiores e, por desgracia, tamén pechado para estos nenos. Vostedes nunca puxeron en riba da mesa o tema cando estaban na posición do Servicio de Atención Temperá. O que poñían era o centro de día que non fixeron. E o fácil que era facer isto, crear un Servicio de Atención Temperá que financia nun 90% a Xunta de Galicia. Señora Marta Rouco, coñece o de Mondoñedo? Mire, voulle presentar. O Servicio de Mondoñedo amplía a atención temperá hasta os 12 anos. O que pasa que de 6 a 12 paga o Concello. Estamos a falar dun servicio con persoal propio, sin contratación externa, con 2 logopedas, a xornada completa, psicopedagoga, terapeuta ocupacional, fisioterapeuta e educadora social. Servicio de lunes a vernes, todos os días, todas as semanas, de todos os meses do ano. Agora acaban de volver a pedir a subvención. Esta vez é de 322.444 euros. É dicir, casi 53 millóns de pesetas. Isto tamén é mentira, estou moi inventando, verdad? Vale. Mire, para 2022, casi 142.000 euros e 170.000 para 2024. Señores de Vilalba Berta, recordo que no último pleno decían que eu viña con moitos datos. Traigo os datos para isto, para explicar que invertiuse 130.000 no 2021, 140 do 22 e para o 24, 170.000. O mesmo ocurre co tema de sanidade. Por todo aquí exposto, o Grupo Municipal do Partido Popular presenta esta moción solicitando que se cumpra o convenio de colaboración, dando un servicio ininterrumpido de luns a vernes, como así estipulan as bases, sin esas vacacións que se dan en agosto. En caso de estar vacante algunhas das plazas que se cubran con carácter urxente, incrementando, se fai falta, o prezo da hora para poder ter esos profesionais, que se leve a cabo a ampliación da creación da aula solicitada xa fai un ano, que se dote o servicio de material solicitado coa maior brevedade posible, que daqui en diante se incluyan a estos nenos e nenas nos programas culturais, deportivos e de lecer do Concello. Estos nenos teñen que estar tamén aí. Visualizar e garantir a igualdade de oportunidades tanto para estes nenos como para as súas familias, creando unha contorna inclusiva e así darlles o lugar que se corresponde no Concello. Que a Concelleira dé conta da situación actual do servicio e que daqui en diante se convoque a Comisión de Servicios Sociais de maneira periódica para informar sobre o funcionamento do Servicio de Atención Temperá. E me adianto a Vilalba Berta en relación pola pregunta que me dixo do por que non estaba na pancarta o día 21, non? Era de xaneiro, vale. Mire, non estaba, as médicas estaban, en primeiro lugar, están de baixa, vale, non unha cuestión de recortes. A Consellería é consciente de que están de baixa, un dereito laboral, estar de baixa, non? Hasta aí chegamos todos. E están de baixa as dúas médicas. E a Consellería é consciente, e todos somos conscientes do problema que hai. Nese pleno do que se mofaba un pouquiño, non? De que eu viña con moitos datos, dinlle un dato moi importante, que era o que di a Asociación de Pediatras de Pediatría de Atención Primaria de España, que esos co Partido Popular xa dixen que non tiñan nada que ver. Dicen que existe un déficit de pediatras en atención primaria, unha previsión de que este déficit aumente. Las autoridades sanitarias tienen que hacer un esfuerzo en la formación MIR, aumentar las plazas MIR. Yo eché de menos en esa pancarta que no pusieran más plazas MIR y más el día que se celebraba el examen MIR. ¿Por qué no hicieron eso? También eché de menos la poca solidaridad cuando colapsaron, cuando había un solo empleado en el mostrador del centro y colapsaron con el registro
con el registro de esas reclamaciones a la persona que estaba ahí, 98, no 200, como dijeron en las redes sociales. Y, por cierto, en algunas de ellas se nos calificaba como cabestros al personal del centro de salud, y cuando quieran pueden ir a verlas. Nada más por ahora. Ben, eu vou agardar a facer a miña intervención a que comparezca a persoa que a alcaldesa delegue para ser voceira neste punto por parte do Partido Socialista. E despois, señora Fernández, señores do Partido Socialista van a entender perfectamente por qué. Vai por diante unha cousa, antes de intervir. Señora Vázquez, Vilalba Berta non é responsable das opinións dos veciños e das veciñas, só faltaría. Vilalba Berta non dixo en ningún momento que houbera 200 reclamacións. O que dixo Vilalba Berta que había 200 persoas. Unha cousa é a xente que está fora e outra cousa é a xente que vai facer a reclamación. Por lo tanto, vostede que sempre di que é rigorosa cos datos, sexa tamén rigorosa coas súas afirmacións. Despois intervirei porque necesito urxentemente que interveña a señora do Partido Socialista ou o señor do Partido Socialista para despois facer unha comparativa que, lóxicamente, vai coller tamén a cuestión do servizo de pediatría como un eixo fundamental. Entenderánme, xa lle digo por qué. Ben, bueno, quero empezar dicindo que me parece terriblemente grave que unha persoa que se dedica, como acostuma a presumir sempre, a sanidade e o eido sanitario, faiga unha intervención deste tipo. E voume explicar, pero pareceme extremadamente grave, a vez que me parece extremadamente grave as dúas varas de medir que ten esta persona. Se as vacacións as collen nos Sergas, é un dereito laboral. Se as collen en calquer outro servicio, pouco menos que están atentando contra a vida de algunha persoa ou están facendo algo, pois, cando menos estrano. Mire, a urxencia de que vostedes presenten esta moción hoxe aquí responde exclusivamente a un intento de presentar para o seu debate unha moción e que haxa unha votación única e exclusivamente. A preocupación do Partido Popular por este tema queda reflexado na traxectoria do Partido Popular respecto da atención temperá. E cando me refiro ao Partido Popular, non me refiro só ao Partido Popular do Concello de Vilalba, refírome ao Partido Popular en xeral, porque ao final, cando estamos falando dun tema tan importante como a atención temperá, o Partido Popular ten moito que decir, e ten moito que decir, e ten moito que ver tamén co desmantelamento da atención sanitaria que recibimos as persoas froito da política do Partido Popular, sexa na Xunta de Galicia ou sexa en calquer outro sitio. Mire, escoitando a falar a vostede, pouco máis parecería que eu son a responsable da morte de Manolete. E mire, voulle dicir, o único erro que cometeu esta concelleira foi solicitar unha subvención dende a boa fe para tratar de axudar a moitas familias do noso concello que tiñan que desplazarse a Toula ou a outros concellos porque durante o tempo que gobernou o Partido Popular en Vilalba nunca se pideu esa subvención. Por eso, que vostede veña hoxe aquí a mostrar a tremenda sensibilidade do Partido Popular con este tema, moléstame e moléstame por os argumentos que lle vou a seguir explicando. Iso que vostede describiu perfectamente que se chama atención primaria, atención temperá, é unha cousa que me afecta e que me preocupa enormemente. E voulle explicar o porqué. E por eso fixen unha reunión con todos os pais, porque son a primeira que dou a cara cando hai problemas e que fun ali a escoitalos a eles e a darlles a información de primeira man, que non é nin de lonxe a que vostede ven de decir aquí como nos ten habituados no seu discurso intencionadamente malicioso e de atacar a todos por sistema sempre. E voulle dicir, o Concello de Vilalba, como dixen antes, solicitou unha subvención para dotar un servicio de atención temperá. O único que fixemos foi solicitar unha subvención. Puxemos en marcha
un servicio, que é un servicio moi sensible, e o gran error foi ese, foi solicitar a subvención, e solicitouse coa mellor intención do mundo, e podo yo garantizar, coa mellor intención do mundo, que era axudar a esas familias. E que pasou? Pois que agora mesmo, froito desa orde de subvención e froito desa interpretación que fai o Partido Popular do que é a atención temperá, porque vostede di que é responsabilidade miña, pero vostede explíquelle como pode funcionar un sistema que se di que é unha rede de atención temperá de forma que dependa de que un concello poida contratar un servicio, porque o único que estamos facendo por todos os medios é tratar de contratar o servicio para que se siga prestando. E como pode ser que a Xunta denegue a eses nenos volver á rede de atención temperá e volver aos Sergas? Como pode ser eso? Explíquemo vostede. Mire, como dixen antes, é un problema que non ten fácil solución, porque as ferramentas que ten este Concello son as ferramentas que ten este Concello. Decía antes a señora Sandra Vázquez ao respecto da moción que presentou Vilalba Aberta, que claro, había que cumprir a legalidade porque senón podía ter consecuencias. Pois é que este Concello tamén ten que cumprir a legalidade se non ten consecuencias. Nós pedimos unha subvención en cuya orden de convocatoria se premia a solicitude conxunta de varios concellos. Pedímolo co Concello de Guitiriz e pedímolo co Concello de Xermade. Púxose en marcha o servicio, adxudicouse o servicio a unha empresa, a empresa empezou a prestar o servicio e non houbo ningún problema hasta este ano. Todo iso que relata vostede aí de cambios de profesionais, de despidos, eso todo é rotundamente falso, non houbo ningún despido. Os profesionais que se cambiaron foi porque eles pediron a baixa voluntaria e se sustituíron por outros. E parece mentira que vostede, que defende aquí a política de contratación dos Sergas e que é a principal defensora, que parece vostede, a delegada da Xunta en Vilalba, me veña con estas cousas. Non se paga máis porque a orde de subvención é a que é. E dime vostede que hai gastos sin xustificar. Mire, hai unha porcentaxe dos gastos desa subvención que a propia orde non exixe xustificar, que son os gastos de calefacción, etcétera, etcétera. Pero eso non quer dicir que non se perciba esa parte da subvención. Eu creo que naide botou balóns fora, ao contrario, fun a primeira que fun a dar explicacións coas familias e volverei ás veces que sexa necesaria, e non é unha situación agradable, créame que non. E levamos moito tempo dando voltas con este tema para tratar de buscar unha solución. Mire, a primeira licitación fíxose o 28 de setembro do 2022. Presentáronse unha serie de empresas que foron renunciando sucesivamente. Fíxose unha segunda licitación que se resolveu e adxudicouse a unha empresa e está previsto que o día 12 de febreiro, transcurridos os 15 días que marca a lei para poder firmar o contrato, empeza a prestar servicio o día seguinte. Mentras, fíxose un contrato menor. É obvio que o servicio non funciona ben, pero creo que ninguén nos deberíamos alegrar de eso. E o Partido Popular trae hoxe aquí unha moción que non vai aportar nada. A situación vai a seguir exactamente no mesmo punto. O único que vai aportar é que ven usted aquí e empeza a despotricar contra a min como se eu fose unha persoa irresponsable que estou totalmente despreocupada deste tema, que me dá absolutamente igual. Pois non, señora, non me dá absolutamente igual. Non estou despreocupada. Non me dá igual esas familias. E non pode decir vostede todo eso gratuitamente para sentirse mellor. Mire, se usted necesita atacar a xente por sistema para sentirse realizada, eu non. A min preocúpame esta xente e preocupanme estas familias. E non poden mentir así. Pois daquela maneira, mire, se ten a documentación, vería vostede que hai material que ten que aportar a empresa. Vería vostede que moitas das cousas que di así gratuitamente e alegremente non son verdade. E eu creo que xa está ben, porque veñen aquí, din, é que este goberno non fai nada, é que non sei que, impunemente. A señora Sandra Vázquez refírese a min. Antes de que eu, no meu primeiro turno de palabra, houvese falado, a señora Agustina, a señora Sandra e o señor Agustín xa me habían nombrado nas súas intervencións. Eu, se lles contesto, dinme que dedico o meu tempo a contestar. Señamos serios e sobre todo con un tema como este. Mire, a diferencia é que eu cando lles digo cousas
que lles parecen mal. A señora Sandra Vázquez pareceulle mal o que lle dixen antes. Pois mire, sinto, pero é a realidade. Non pode vir agora a preocuparse por os procesos selectivos cando durante anos provocaron esa situación. E non pode vir usted agora aquí a decirme que os concellos somos malos malísimos porque non prestamos un servicio de calidad cando estamos prestando nas condicións que nos marca a Xunta de Galicia. E cando creo, é algo que deberíamos loitar por elo, cando estes nenos non se está prestando un servicio aquí porque o Concello ten unhas limitacións que non pode salvar, dígame, que faría vostede distinto do que estamos facendo? Non fixemos a licitación en plazo, non fixemos todos os trámites preceptivos que marca a lei, que faría vostede distinto? Pois cando estamos facendo isto, non pode ser que veña aquí a despotricar de nosotros. O que terían que estar facendo, e o que teríamos que estar facendo, é pedirlle á Xunta de Galicia que solucione este problema, porque non pode ser que un concello se vexa coas mans atadas e unha serie de familias esteñan perdendo de que os seus fillos sexan atendidos cando o necesitan, como dixo usted, urgentemente. Poñan o exemplo de Mondoñedo, o exemplo de donde queira. Sí, o servicio de atención temperá de Mondoñedo funciona moi ben, pero leva moito tempo e ríxese por outra orde de subvencións distinta. Sexamos rigurosos. Digamos as cousas como son. Eu sinto na alma e traslado yo ás familias, xa lo trasladei cando fun á reunión con eles, pero non me pode estar atacando como que eu estou totalmente despreocupada e que me dá igual. Non é verdad e non lle vou a consentir. Mire, señora Marta Rouco, en primeiro lugar, eu tampouco lle vou a consentir que pleno tras pleno me tache de mentirosa. Usted amenazou o señor Modesto Renda e dixo que non se podía verter mentira ni calumnia ningunha sobre a súa persoa. E vostede tamén está a mentir, porque digo unha cousa, isto que traigo aquí non o inventei. Dixéronme os pais e as máis que están a escoitala. Polo tanto, os pais e as máis tamén saben quen é a señora Marta Rouco. A Xunta de Galicia, sempre a culpa é da Xunta de Galicia. Mire, 130.000 euros lles deron para montar un servicio que non foron capaces de facer. E díceme, que faría vostede? Que faría vostede? Pois voulle explicar. Faría o que fai o Concello de Mondoñedo, ese servicio tan especial que ten, que non ten moitos máis anos, vale? O que fai ese Concello é que, por exemplo, estamos en 26 de xaneiro, teñen os presupostos aprobados, os de 23, e como vostede se chama entelequia, os famosos, sabe, os presupostos, sempre di que non valen para nada, non sirven para nada, sabe para que sirven os presupostos? Sirven precisamente para dotar unha partida e aumentar o precio da hora. No caso dos pediatras do centro de saúde é que non hai pediatras en España, é que se forman 54 o ano, señora Marta Rouco e señores de Vilalba Berta, 54 se forman para toda España. Non hai, non é cuestión de cartos, traigan un pediatra ou vostedes, aquí o xerente fírmase o contrato. No caso do fisioterapeuta é que aquí cobra 20 euros, en Mondoñedo sabe canto cobra? 30, e sabe quen paga a diferencia? O Concello, e sabe como fai? Sacando unha partida dentro dos presupuestos. Entonces, eu tamén estou moi cansada de que se refira a min a título personal e que sempre me tache de mentirosa e de que sempre estou con un tono bronco. O mismo tono que ten vostede e que tuvo todo o santo pleno. O mismo, por non falar das amenazas vertidas sobre o mellor Modesto Renta no pleno anterior. Despois, que son os pais e as máis, insisto, os que están a mentir. A Xunta non, por que non poden volver estes nenos? Porque vostede tuvo a ilustre idea de crear o servicio, e ao crear o servicio os nenos non poden voltar a esos servicios de atención temperá. Polo tanto, non é culpa da Xunta de Galicia, que lle está a financiar o 90% do servicio. O 90%. E como non ten xa excusa e non sabe de por onde salir, volve hoxe coa Xunta de Galicia. Diga, equivoqueime, fíxeno mal. Non pasa nada, todos somos humanos e todos podemos errar, pero xa está ben de tacharnos a todos de mentirosos e de ter un tono bronco. Cando levan todo o pleno dicindo, tamén o digo, usted dixo aquí que era terriblemente, ou terrible, como foi o que dixo, as miñas afirmacións, e que eu, que xa se repetiu a terceira vez que me dice que si veño de delegada da Xunta, vostede que ven, de xuíz aquí, de presidenta da Diputación, porque sempre está como 5 pisos por encima de toda a corporación municipal, señora Marta Rouco. Tome exemplo das súas propias palabras, de acordo? Nada máis. Ben, quixen agardar a coñecer as dúas intervencións porque entendíamos en Vilalba Berta que esta cuestión exemplifica algo que é fundamental para nós e que creo que cada vez máis veciños e veciñas entenden. Ten que ver con que o Partido Popular de Vilalba, malia levar o nome de Vilalba no seu nome,
non sirva os intereses de Vilalba. É, señora Fernández, e yo digo dando respeto, unha delegación do Partido Popular de Galiza en Vilalba. En última instancia, o Partido Socialista demostra tamén cos seus feitos que, malia levar o nome de Vilalba no seu logo, non é un partido político vilalbés, senón que exerce como delegación dos intereses do Partido Socialista, nomeadamente dos seus intereses electorais. E vou explicar por qué. Vostede, señora Fernández, trata os temas dependendo de quen é o suxeito competente dos mesmos. Vostede fai diferenciacións en base a quen é o suxeito competente, porque hai un paralelismo claro que entendo que os veciños e as veciñas están a visualizar. Non hai fisioterapeutas, non hai fisioterapeutas, non hai fisioterapeutas, fronte, non hai pediatras, non hai pediatras, non hai pediatras. Os partidos políticos aquí representados, o Partido Popular e o Partido Socialista, botan balóns fora sempre e cando eles son ou o seu partido é o competente na materia e atacan, hiperventilan e montan aquí un absoluto totum revolutum de acusacións para co outro para conseguir réditos electorais. E voulle decir precisamente porque Vilalba Aberta non é así, porque Vilalba Aberta concorda absolutamente co que vostedes plantexan, sin que a señora Rouco e o goberno socialista vexan isto unha mala intención. Nós non dubidamos de que a señora Rouco actuara de boa fe, e que non o dubidamos, entendemos que ninguén neste pleno actúa de mala fe. O que dubidamos, ou mellor dito, o que constatamos é que se a señora Rouco no seu día puxo en valor que ela mesma e o goberno que representa era ese goberno, esa concelleira que trouxera este servizo a Vilalba, agora estará de acordo comigo en que ten que apeitar con todas aquelas problemáticas que se lle deriven. Do mesmo xeito que a señora Fernández e o Partido Popular ten que apeitar con todas aquelas problemáticas que se deriven dunha serie de recortes de servizos por parte dun goberno, neste caso autonómico, que comparte color político con ela e con eles. En este senso, Vilalba Aberta vai votar favorablemente a esta moción de urxencia que vostedes presentan, porque Vilalba Aberta non fai distincións. Vilalba Aberta é necesaria no Concello de Vilalba, basicamente por unha cuestión, porque cando ten que elixir entre o partido e os veciños, sempre elixe os veciños, algo que non acontece co Partido Popular e algo que non acontece co Partido Socialista. E faise necesario un goberno liderado por Vilalba Aberta a partir de 2023 porque se fai necesario que, por primeira vez na historia deste Concello, goberne un partido que non ten as mans atadas con ningún outro interese que non señan o dos veciños e o das veciñas. Por lo tanto, voto favorable, do mesmo xeito que votamos favorablemente sempre a todas aquelas iniciativas que, independentemente de que foran presentadas por nós ou por outro grupo, pedían o fin dos recortes de servizos. Ben, eu creo que o señor Renda, cando di que o Partido Socialista obedece aos intereses do Partido Socialista, eu reto a que me diga algunha vez que este grupo municipal votou en contra de algo bo para os veciños e veciñas, antepoñendo os intereses do Partido Socialista aos dos vilalbeses. Reto a que mo diga porque creo, sinceramente, que non me vai a poder contestar. En canto ao resto de afirmacións que se fai nesta moción por parte do Partido Popular, pois eu creo que se convoque a Comisión de Servicios Sociais, eu creo que os membros do Partido Popular deberían ter claro que poden pedir a convocatoria de comisións cando así o queiran, porque está recollido no ROF e non teñen por que vir a este pleno a solicitalo. Poden pedir unha convocatoria de comisión en calquer momento. Que a concelleira dé conta da situación actual do servicio? Pois dou conta ás veces que faga falta. Visualizar e garantir a igualdade de oportunidades tanto a estes nenos como ás súas familias, creando unha contorna inclusiva e darlles o lugar que lles corresponde no noso Concello, creo que o estamos facendo e creo que a súa apreciación interesada pois non llevou a comprar o seu marco e creo que en todos os programas culturais deportivos de Lecer hai nenos e nenas
con dificultades que se integran plenamente. Creo que máis que facer actividades segregándoos a eles, o que se debe facer é polo que estamos apostando pola integración destes nenos en todas as actividades. Que se dote o servicio do material solicitado coa maior brevidade posible. Mire, teño aquí o extracto da licitación e pode a ler, e é obriga da empresa a aportar o material. Que se leve a cabo a ampliación coa creación da aula solicitada fai un ano coa maior brevidade posible, está xa en marcha. En caso de estar vacante algunha das prazas, que se cubra con carácter urxente incrementando o prezo hora e asumindo o Concello ese aumento. Eu creo que nos limitamos outra vez ao que é a licitación e non podemos neste momento modificala, salvo que o que se pretenda é volver atrás e retrasar aínda máis a prestación do servicio, e cumprir o convenio de colaboración dando un servicio ininterrompido de luns a venres, como así se estipula nas bases de xaneiro a outubro, con todos os servicios contemplados no convenio. Como lle dixen na miña primeira intervención, é o que levamos moito tempo intentando, e créame que polos esforzos que levamos dedicado non foi, e seguiremos dedicando. Pode falar vostede co Concello de Xermade, pode preguntarlle á educadora familiar de Xermade, á educadora familiar de Guitiriz, á educadora familiar do Concello de Vilalba, cal é o meu grado de implicación, si eu estou tranquilamente na miña casa e non me preocupa isto para nada, ou pode facer vostede as xestións que considere oportunas. Eu creo que... Turno de palabra, señora Fernández, chamo orden, non está no turno de palabra. Para o desenvolvemento no servicio, tanto no que respecta a actividade terapéutica cos menores como para que a actividade administrativa que desenvolva o seu equipo. Ben, pois entonces, rematado o debate desta moción, pasamos a súa votación. Votos a favor. Pois queda aprobada por unanimidade. Pasamos agora ao apartado de rogos e preguntas. Para axilizar cada un dos partidos, vamos irlos enunciando e vai a facer a presentación do rogo. Punto número 12 do orde do día, rogo do Partido Popular relativo á Ponte de Ribeira. Pido que sean unhas intervencións breves, porque senón vámonos a alugar moito no tempo. Non se preocupe, señora alcaldesa, que leeremos solo a parte final de instar ao Concello de Vilalba que repare a maior brevidade posible a Ponte da Ribeira que une as parroquias de San Simón e Samarugo, en aras de evitar calquera situación de perigo que poida xurdir, sobre todo, como xa saben todos, despois de estas adversas situacións climatolóxicas que tuvemos que vivir, sendo unha demanda dos veciños, obviamente, despois de reclamalo este grupo municipal en dúas ocasións, e que creemos que é necesaria o seu arranxo canto antes. Tomamos nota, é un dos lugares sobre os que sabemos que hai que actuar e somos conscientes, está sinalizado ademais para limitar o paso por tonelaxe de determinados vehículos. Siguiente rogo do Partido Popular relativo ao pabellón municipal de deportes de Vilalba. Pois agradecendo a resposta e a sintonía da anterior, vamos na mesma. Sabemos exactamente que recentemente o Concello de Vilalba facía a labor de arranxo provisionalmente do que ten que ver coa cuberta do pabellón municipal de deportes de Vilalba e preguntamos simplemente a iniciativa de impulso se ten previsto o equipo de goberno a programar ou a actuar un proxecto máis viable, máis importante a nivel económico para a impermeabilización da coberta do pabellón municipal de deportes e evitar, evidentemente, o deterioro dunha instalación deportiva municipal.
simplemente dicir que aquí pon instar ao Concello de Vilalba. Non sei se pregunta se rogo, é un rogo. E rogo, pero nada, aclarar que o que se arranxou do que acabas de comentar foi, debido ás inclemencias que houve no Nadal, foi un arranxo temporal porque estaba a persoa, podes preguntar, a persoa que subeu, que se houve, vamos, descolocáronse, había que arranxalo ou senón había que paralizar as cousas que se estaban facendo no pabellón. De todas maneiras, eu respostaríache que estamos totalmente de acordo en que sí que habría que actuar cando se pudera no pabellón, ainda vou máis alá, que habría que incluso ampliar o pabellón para que levar as actividades que moitas veces temos problemas para facer as actividades que temos. Iso estou totalmente de acordo, pero tamén dicir que as cousas que hai, por exemplo, as pequenas cousas como poden ser condensacións e tal, non son da hora que xa son dai tempo. Punto número 14, rogo do Partido Popular relativo á adhesión ao convenio do Concello Doing Business. Instamos novamente o Concello de Vilalba a adhesión ao convenio Concello Doing Business, basicamente porque hai aprobada unha iniciativa a instancias do Partido Popular en sesión plenaria que se votou positivamente polos 3 grupos representativos e creemos que dita adhesión repercute no asentamento de novas empresas, evidentemente na nosa vila. Pois esta cuestión, como xa se explicou noutros plenos, a adhesión a este programa Doing Business está condicionada por hai que modificar, creo que son 6 ordenanzas fiscais. Como por todos é sabido, pois durante bastante tempo tuvemos unha interventora a tempo parcial que viña un día a semana e obviamente pois houve que priorizar o tempo que ela estaba aquí a outras cuestións. Agora que temos o servicio de intervención a tempo completo, pois mirarase este tema e para modificar esas ordenanzas pois é preceptivo que ela faiga un informe ao respecto. En cando teñamos o informe, pois poderemos informar sobre a conveniencia ou non según o que se aprecie neste informe. Punto número 15, rogo de Vilalba Berta relativo á corrección de erros na numeración de vivendas en varias rúas do casco urbano. Ben, este é un rogo ben simple. É un problema bastante común en casi todos os concellos, pero non deixa de ser un problema importante para as persoas que sufren. Sobre todo, na rúa Plácido Peña, do cruce de 4 camiños para baixo, dirección Santa Valla, ten un problema gravísimo de numeración. A maiores hai casas de nova construción ou que se están construindo e van ter mal o seu número. Un exemplo, unha das casas das vivendas novas de construción, de nova construción, deronlle un número par que xa ten un edificio do outro lado da rúa, cando a vivenda tería que ter un número impar. Problema, renovar o DNI ca nova residencia. Que dirección se lle pon, que número tes? Recibir cartas ou documentos moitas veces non chegan. Dentro do Concello ten que haber preocupación por solucionar todo tipo de problemas, tanto grandes como que son moi vistosos, como outros que afectan aos veciños, e para eses veciños sí é un problema importante. Por iso solicitamos que o Concello poña todos os medios necesarios para solucionalos no menor tempo posible. Ben, neste caso, pois tamén tomamos nota. Decía a voceira de Vilalba Berta que é un rogo simple, sí, é un rogo simple, pero é unha cuestión moi complexa porque require unha revisión completa da numeración. Entón, pois, sí, sabemos que o hai que facer, estamos pois mirando as distintas opcións e o antes posible pois acometerá esa revisión. Pasamos ahora ao capítulo de preguntas para axilizar. O señor secretario dará... Pero es que lo presentaron al final, iba al final. Sí,
porque foron presentados 2 rogos a última hora, entonces ao final vamos a continuar co orde do día tal como está. Entonces pasamos ao capítulo de preguntas, o señor secretario irá formulándoas e daremos resposta. Ben, pregunta do Partido Popular relativa á Rúa da Pravia. En que se basea o equipo de goberno para empregar personal municipal nunha obra que está licitada a unha empresa privada na Rúa da Pravia durante a época navideña e quen deu a orde para realizar actuacións na Rúa da Pravia durante a época de Nadal? Vendeuse a situación no Nadal que o día 26 de decembro, como consecuencia das temporales tan grandes que houve eses días, a empresa non traballaba ese día por convenio da construcción que se denomina hora cero, por tanto non podían traballar ese día para poder facilitar que se poidera transitar por esa rúa, pois foi necesario que o persoal do Concello fixera un mínimo acondicionamento allanando para poder pasar a circulación. En canto á segunda parte, é unha empresa privada e, por tanto, ten unha organización do traballo con un cronograma, non ten que dar órdenes ninguén, ten que desenvolver o seu traballo. Ben, pregunta do Partido Popular relativa ao Museo de Prehistoria e Arqueoloxía. Con tempo máis que suficiente para analizar o informe xurídico sobre o proceder do expediente do museo, que actuación realizou o equipo de goberno para solventar dita situación? Pregunta tamén a señora Beleiro se ten previsto arranxar algún dos problemas físicos e xurídicos nos que sigue inmerso o museo e a que se debe a pasividade do equipo de goberno ante a precara situación da institución dependente do Concello de Vilalba. Ben, este tema xa foi debatido en moitas ocasións e mesmamente se convocou unha comisión informativa específica para tratar solo este tema. Bueno, nestes momentos estamos intentando contactar cos titulares dos fondos para coñecer cal é a súa disponibilidade, si están co convencemento de continuar con eles depositados no propio museo unha vez que se arranxen os problemas legais e administrativos os que son todos coñecedores que está inmerso o museo. En canto a solucionar algúns problemas físicos, que son problemas estruturais que veñen de moito tempo atrás, solucionanse os máis urxentes, os máis inmediatos, como foi o cambio dunha canalización e limpeza de canalóns que evita que, a pesar de todos os temporais que vimos sufrindo estes últimos días, pois non houbera esas filtracións tan grandes de auga. En canto ao tema xurídico, é un expediente moi complexo que precisa un estudio pormenorizado para poder resolverlo, que implica non só ao Concello de Vilalba, senón a outras administracións, como pode ser a Xunta de Galicia, entidades e persoas privadas que teñen ali depositados os seus fondos. Hoxe mesmo mantiven unha conversa con persoal do Consello de Cultura que nos solicitaban unha serie de información sobre o Concello. Estamos pendientes de unha reunión directa coa Consellería para tratar o tema do museo. Pregunta do Partido Popular relativa ao Centro de Día de Vilalba. En abril do 2022 abrían un proceso para adquirir unha parcela urbana, sen embargo, quedaba deserto dito proceso. Teñen pensado realizar algunha actuación ou simplemente foi unha cortina de fume electoral? Bueno, o equipo de goberno continuamos traballando continuamente para que Vilalba poida contar con un centro de día no seu concello e que os nosos veciños e veciñas non teñan que desplazarse a outros lugares. Preguntas do Partido Popular sobre o Auditorio Municipal. Cal é o motivo por o cal non se levaron a cabo as obras de reparación solicitadas fai máis dun ano no Auditorio Municipal, despois de que o señor Eduardo Vidal recoñecese no pleno do 15 de decembro que non se realizaran? Tamén preguntan se un técnico do Concello enviou ás asociacións unha mensaxe de texto no que cita textualmente: somos coñecedores de que as portas do auditorio quedan abertas. Cal é o motivo de que sigan sen solucionalo?
cando dentro do auditorio hai instrumentos e expedientes académicos. Se a porta de seguridade non foi reparada, como se reconoceu por o concelleiro Eduardo Vidal en decembro do 2022, quen asume a garda de custodia dos expedientes académicos dos alumnos. Que solución teñen pensada para a aula que foi dividida cunha chapa de 15 milímetros, motivo polo cal quedou inhabilitada, xa que na actualidade non está insonorizada, e por que a concelleiro responsable de Cultura non responde ás chamadas ou mensaxes como así manifestan os vecinos de asociación, pregunta que xa foi formulada en decembro de 2022. Se se refire á pintura de certas dependencias, non se produxo ao seu pintado debido á humidade persistente. Se se refire ao arranxo e a sustitución de elementos de madeira, marcos e portas, cando se dean as condicións oportunas, en todo caso, cando non exista actividade nas dependencias. Se se refire á sustitución de luminarias, repoñeránse as que están fundidas na entrada cando teñamos a disposición unha grúa elevadora con dimensións apropiadas. Na segunda pregunta, que se éramos coñecedores das portas de auditorio que daban abertas, ningún motivo, pois hai unha circunstancia que non se está a dar, era que se referían a custodia de expedientes académicos e demais. Eso corresponderá aos profesores e director do centro. Respecto á pregunta se a porta de seguridade non foi reparada, tal e como se expresou na sesión plenaria anterior, esta porta non pode ser modificada na súa estrutura e finalidade, pois o seu mecanismo de apertura e peche forma parte do sistema de mobilidade diante dun proceso de evacuación do inmoble. Por tanto, ten que ser sempre aberta desde dentro. En canto á seguinte pregunta, que se refería á insonorización de unha aula, estánse valorando distintas opcións. Por último, respecto a unhas preguntas sobre o concelleiro responsable, sí que foi contestado no pleno anterior, en todo caso, reiterar a resposta que parece que non foi comprendida por parte dos propoñentes. Se a chamada se produce cando a concelleira de Cultura está desempeñando o seu traballo e non tendo unha dedicación, pois nese momento non pode atender o teléfono por razóns obvias. Está plenamente xustificado que non se faga unha resposta en ese momento, tal como se dixo tamén na sesión plenaria anterior e tal como acontece en innumerables ocasións, o feito de que calquera concelleiro ou mesmo a alcaldesa que lles fala non responda nese momento, non quere decir que non se poida reiterar a chamada a calquera dos membros do equipo de goberno ou a alcaldesa para comentar calquera incidencia se así se considera. Desde logo, se é unha actuación inmediata, hai outros medios como contactar os teléfonos de emerxencias ou da policía se é dentro do seu horario. A alcaldesa ten sempre o seu teléfono activado. Se non contesta nun momento pode retrasarse, pero contesta sempre. E os concelleiros igual. A última parte, que se preguntaba se estaban a mentir os veciños e asociacións, pois sinceramente creo que esta pregunta está fora de lugar despois do que acabo de manifestar. Pregunta do Partido Popular sobre a pista de xeo. Que criterios de selección seguiu o Concello de Vilalba para realizar a entrega de bonos nos diferentes comercios? Que custo tuvo a instalación da pista de xeo? Que custo tivo a personal encargado do seu funcionamento? E que custe tivo para as arcas municipais os gastos de mantemento e electricidade? Ben, na primeira pregunta, o criterio de reparto para os comercios dos bonos é simplemente que estén dados de alta co seu epígrafe como tal. Que custo tuvo a instalación da pista de xeo? 27.355 euros, pero, bueno, hai que ter en conta tamén que o Concello contou con unha serie de patrocinios que digamos, reducían ese custo.
Que custo tivo o persoal encargado do seu funcionamento? 4.100 euros. Que custo tivo o mantemento? En canto a electricidade, 1.003 euros. En canto a auga, que era necesario para conxelar, non temos contabilizado, pero en calquera caso será unha cifra pequena. Preguntas relativas á situación do Parque Acuático de Vilalba. É consciente o equipo de goberno do despilfarro de recursos públicos e económicos ten sobre o Parque de Formigón? É consciente o equipo de goberno que, con dito gasto, podería resolver moitos problemas de primeira necesidade que ten no noso concello? Coincide o proxecto do novo Parque Acuático co que realmente se está a obrar e houbo algunha modificación no proxecto inicial? Ben, en canto á primeira parte da pregunta, pois, por suposto, non é un despilfarro, é unha oportunidade para que, ademais de que os vilalveses e vilalvesas podamos dispor dun espazo de lecer, tamén sexa un atractivo máis do noso concello para atraer visitantes que ademais contribúan á reactivación económica. En canto a esa denominación entrecomillado de Parque do Formigón, pois facemos un comentario o grupo do Partido Popular que poden poñerse o día en canto ás digamos, tendencias últimas de arquitectos de prestixio universal en canto ao uso do formigón para este tipo de instalacións. En canto a si hai algunha modificación no proxecto inicial ou si corresponde, os grupos da oposición, os representantes políticos, teñen o proxecto á súa disposición, poden o consultar en calquera momento en todas as súas circunstancias. Pregunta do Partido Popular relativo ao pago de subvencións nominativas ás comisións de festas das parroquias do Concello de Vilalba no ano 2022. Cando teñen previsto pagar as subvencións nominativas ás comisións de festas das parroquias? Son conscientes da débil situación económica que están a deixar as comisións de festas nas parroquias coa demora que se está a ter en ditos pagos? Se, supostamente, as festas patronais de San Ramón e Santa María realizáronse pagos en tempo e forma, a que se debe que non fagan o mesmo coas comisións de festas das parroquias? Nalgún caso, levan ata un ano de espera pola cantidade económica que lles corresponde. Pois temos previsto pagar as subvencións nominativas ás comisións de festas das parroquias xa. A demora pois foi motivado por o cambio no servicio de intervención. Como vostedes saben, pois é preciso ese informe de intervención antes de proceder ao pago, de calquera outro pago, vamos. As festas patronais de San Ramón e Santa María realizaron os pagos en tempo e forma e, por suposto, tamén, en este caso, estas subvencións, imposible facelo antes de ter a liquidación do ano 2021, o ano pasado, porque dicen que fai un ano que levamos de retraso e posterior incorporación de crédito de remanentes, que así se fixo, por non, con ese coincidido co cambio de intervención, prodúxese un desaxuste, agora xa está valorado e, por tanto, farase. Pregunta de Vilalba Berta relativa á parálise administrativa en relación coa aprobación do Plan Xeral. Dende a celebración do pleno ordinario de novembro, houbo algún avance en relación aos traballos de redacción do Plan Xeral? Non houbo ningún avance. Está prevista unha reunión coa empresa redactora en data próxima para dar continuidade aos traballos sobre o Plan Xeral de Ordenación Municipal. Pregunta de Vilalba Berta relativa ao estado de tramitación da RPT. Dende a celebración do pleno ordinario de novembro, podería o Goberno Municipal dar conta de algún avance en relación coa RPT? Polas circunstancias de que foi todo o mes de decembro o Nadal, pois a mesma resposta que antes. Atópase na mesma situación que a descrita de aquela. Esperamos avanzar agora en data próxima de forma xa importante.
Pregunta de Vilalba Berta en relación ao retraso de 29 meses na licitación do servizo de recollida de lixo e limpeza. Bueno, dende a celebración do pleno ordinario de novembro, podería o Goberno local dar conta de algún avance no proceso de renovación do contrato de servizo de limpeza, recollida domiciliaria de lixo, suministro e distribución e mantemento de recipientes normalizados de transporte de residuos no Concello de Vilalba? Bueno, a veces temos a impresión de que non atenden as respostas que se lle dan cando fan algunhas preguntas. En este caso, parece que tampouco comprenderon a resposta que lle demos de aquela. Non estamos diante dun proceso de renovación de contrato, estamos diante dun procedimento de nova licitación do servizo e non hai ningunha novidade que comunicar ao respecto. O mesmo que nas respostas anteriores, esperamos que máis pronto que tarde podamos sacar adiante ese tema. Ben, ahora vamos a dar lectura a dous rogos que se presentaron a última hora e por iso van ao final da orde do día. O primeiro é o punto 26 da orde do día, rogo relativo á recollida de nidos de velutina, un rogo plantexado polo Partido Popular. Bueno, pois novamente instamos ao Concello de Vilalba que firme canto antes o convenio coa Xunta de Galicia para a retirada dos nidos de velutina e que dentro do Concello de Vilalba se realicen a recollida dos mesmos de maneira áxil. E instámolo porque anteriormente o anterior equipo de goberno facía a través de servicios de persoal do Concello, basicamente porque había unha subvención por parte da Xunta de Galicia para a compra de material, neste caso de traxes de recollida, pero estános a chegar numerosas queixas pola lentitude da recollida dos nidos de velutina e instamos a que se firme cando antes porque son recursos que pode empregar o Concello de Vilalba e que lle dá a Xunta de Galicia, aínda que opinen que 10,5 millóns de euros non son suficientes para Vilalba. Ben, bueno, estos son casualidades que de vez en cuando aparecen, non? Que o día 16 de xaneiro se pideu a firma dese convenio coa Xunta de Galicia e casualidade que nos seguintes días e de forma urxente o Partido Popular de Vilalba, para anotarse o tanto, solicita a firma deste convenio. Ben, pois xa está solicitado dende o día 16, como poden comprobar, e dicirlle que por parte do Concello sempre se atenderon todas as solicitudes en relación aos nidos de velutina. Circunstancia distinta é que os medios cos que conta o Concello pois a veces podan non ser suficientes, como tampouco van a ser suficientes en moitas ocasións os medios que vai a poñer a Xunta de Galicia a través deste convenio. Rogo do Partido Popular relativo ao cumprimento nas sesión plenarias do Concello de Vilalba do artigo 94.1 do Real Decreto 2568. Instar a señora alcaldesa de Vilalba, en base ao artigo 94.1 do Real Decreto 2568 /1986 do 28 de novembro, a que se respeten as quendas de intervención dos concelleiros da oposición sen ser interrompidos, así como absterse de censurar o contido das exposicións dos mesmos, respetando a liberdade e velando por un debate político xusto e democrático, respetar o dereito de calquera concelleiro aludido á quenda de alusións. Ben, pois creo que desde esta alcaldía sempre se trata de respetar todos os dereitos de todos os concelleiros. Nese mesmo artigo 94, como vostedes acaban de ler, efectivamente, a única persoa que ten, digamos, dereito a prerrogativa de poder interrumpir
alcaldesa, en este caso, sempre non só para facer chamadas á orden, senón tamén para reconducir os debates e que se fale da cuestión debatida e non de outras cuestións. Trato, evidentemente, non estou libre de que algunha vez cometa algún erro, pero así trato de que se faga sempre, se respete a normativa. Ben, pois entonces rematamos a sesión plenaria, desexar boa noite, boa fin de semana e facer un chamamento a todos os membros da corporación, un convite, mellor dito, a todos os que nos estén vendo para que asistan este próximo sábado á Gala do Deporte do Concello de Vilalba. Moitas gracias e boa noite.